Pues ya estamos aquí en este segundo tempo de este trofeo Mancomunidade do Morrazo que se disputa aquí na Banda do Río, enfrontándose na categoría infantil masculino. Beba Gradiña contra Painkillers. Está o erro no lanzamento do especialista do equipo da Gradiña. E xa coa posesión para Beba Painkillers. Aí está o lanzamento poderoso do especialista, conseguindo 2 puntos para Painkillers. Turno agora para o ataque de Beba os da Gradiña. Aí está o especialista querendo buscar unha superioridade, querendo buscar un bloqueo do seu pivote. Aí vai Luís, o 360 que se estrela no Pau Longueiro. E nova opción de ataque para Painkillers. Aí está Alberto neste lado dereito, aí buscando ese pase de maxia. Non conseguiu topar o receptor. E atacando nuevamente Beba Gradiña. Ven nuevamente Lois. Ahora sí consigue esos 2 puntiños nese ataque. E aí temos o 2-0 no marcador. Atacando nuevamente Painkillers. Nuevamente aí outra vez. Tremendo, durísimo lanzamento. Poniendo 4-2 para Painkillers. Un especialista completo que non o dubida, cada vez que recolle o balón. Lanzamento que consigue. Aí vai Antón buscando Lis, de lado a lado o balón. E outra parada do porteiro de Painkillers. Queda o balón para Gradiña. Lanzamento, nova parada. Nova parada do porteiro de Painkillers. E aí está outra opción de ataque para Painkillers para tratar de poñer maior distancia no marcador. Aí está outra vez o especialista conseguindo 2 novos puntos. E poñendo 6-2 no marcador. Atacando novamente a Gradiña. Balón xogado aí que ven Antón, ese movimento de finta, 360 conseguindo gol. Reducindo as distancias. Novo ataque dos xogadores de Painkillers. Balón ao lado esquerdo, un novo 360. Novo gol de Marcus. Consigue aí seguir mantendo esa distancia. Atacando a Gradiña, aí ven o especialista. Outra parada do porteiro que está aplicando Cerroxo. Boa acción do porteiro dos Painkillers para seguir dispoñendo desa vantaxa de outra opción. Aí está o Bosen motor maravilloso, outro gol do Painkillers B. Fantástica asistencia e maravilloso ese Bosen motor. Pois nova acción de ataque para Gradiña. Antón no lado dereito aí recibindo o especialista no centro con esa opción de ataque 3+1, e aí está o 360 de Lois, perfecto. Perfecto gol de Lois, nese 360 2 puntos máis. E nova opción de ataque para Painkillers. Vai ser o especialista ao lado esquerdo. Aí está outro novo intento de Bosen motor. E outra conexión sin cables fantástica. Que consigue 2 novos puntos para Painkillers. Ben Lois ahora novamente dende o lado esquerdo do ataque do Gradiña e non consigue o gol. Balón por enriba do Pau Longueiro. Vense atacando outra vez Painkillers B, novamente intentando esa conexión sin cables, outra vez aí cara ao xogador de pivote, pero non consiguen conectar. E oportunidade para Gradiña para tratar de reducir a distancia. Aí vai o especialista. Vai a conseguir un novo golpe franco. Vai a quedar a posesión novamente para eles. A Gradiña, Antón apoyándose no especialista. Lois, balón de esquerda a dereita, Antón. Pitanlle pisando pés por debaixo da liña.
Y ahí cambio de posesión. Atacando Painkillers. Balón no especialista en el lado izquierdo. Ahí ven Alberto ese cambio de puesto para que reciba especialista para esa potencia descomunal que está tendo a efectividade do especialista de Painkillers. 2 novos puntos para eles. Erro aí dos da Gradiña e nova acción de ataque para Painkillers buscando esa conexión. Aí Lois consigue cortalo. Buscaban aí novamente un boss en motor, pero non conseguiron conectar entre eles. E balón para Painkillers. Van a sacar do lado izquierdo. Aquí quen recibe no dereite o Alberto 360. Balón fora, ainda que xa estaba invalidada a acción. Estaba a advertencia do colexiado de que unha vez que xa subía non se pode lanzar para evitar as exclusións. Aí está o balón querendo conectar do lado dereito ao lado esquerdo e o balón que vai por debaixo da grada. E vai poñer novamente Painkillers o balón en movimento. Nesta fermosa mañán aquí no concello de Bueu, na playa da Banda do Río. O epicentro do balonmán praia desta primeira proba do circuito da Federación Galega de Balonmán. 4 campos durante toda a fin de semana, viernes, sábado e domingo. Quedanos todavía moitísimas horas de balonmán praia para o que se queira a chegar aquí ao concello de Bueu, a playa da Banda do Río. Aí está novamente o balón en movimento, Painkillers que balón, recibindo especialista, balón de izquierda a dereita, e ven o cambio de posto, lanzamento agora sí por enriba do marco. E balón para Gradiña. Ven atacando xa o equipo de Beba. Recordamos que a conclusión do partido ainda temos un novo turno, neste caso serán turno para o cadete femenino. E aí temos a paquetería urxente de portería a portería, 2 puntiños máis para Painkillers. E como dicíamos, seguinte turno de xogo, Beba Baywatch contra Club Balonmano Playa Painkillers de categoría femenina no grupo A. E aí outra parada do porteiro do Painkillers, aplicando o cerroxo totalmente e mantendo esa vantaxe. Aí vai Lois aplicando o balón cara a Nico e perfecto, maravilloso 360. Ainda que o colexiado decreta que o gol é de un gol simple. Aí ven atacando Alberto, conexión inalámbrica fantástica cara ao pivote, xogando case de memoria xa. 2 puntiños máis para Painkillers, atacando Beba. Lois, outra parada do porteiro e vai a paquetería. Novo paquete entregado, novo paquete recibido na caixa da Gradiña. Volve a atacar o equipo de Beba, buscando ahora de esquerda a dereita. Nico querían forzar ya aí a falta en ataque, consiguen forzar ya. Conseguiron forzar ya aí a Nico. Atacando de novo Painkillers. Aí o erro. 360 o gol. Novo gol de Painkillers. En semierro, buscando un pase sobre o compañeiro que lle escapou. E aí vai atacando novamente a Gradiña, balón de dereita a esquerda, quería tentalo aí Antón, pero non o conseguiu. Decretou o golpe franco aí o colexiado. E aí está novamente Antón, cara ao seu lado esquerdo, buscando unha opción de pase outra vez, aquí cara a Lois. Tratando, zafouse, pero decretaron antes un golpe franco. Atacando nuevamente.
Veñen Painkillers. Nuevamente. Vaya a ver aí cambios de posto. Novo ataque xa situado o especialista. Alberto, venga a recibir o especialista. Conexión inalámbrica maravillosa que non consigue atopar a porta. E ataque para Beba os da Gradiña. Aí ven, vai se ter matar aí, remata o tempo. Ainda tentaba unha paicatería urxente novamente o porteiro que topou con Longueiro. Partido que queda para os Painkillers. E agora vemos xa como o colexiado chama aos capitáns para decidir desde que lado se van a lanzar os shotouts de cada un dos equipos. Porque se vai a decidir nos shotouts este encontro. Xa esa ronda de shotouts. Vai a atacar dende a esquerda das pantallas cara a dereita a Gradiña. Atacará de dereita a esquerda Painkillers. Vai ser a Gradiña o primeiro en tratar de rachar o marcador nesta ronda de shotouts. Recordamos que ten que partir o porteiro desde dentro da portería. E aí comenzan a ver a estrategia do porteiro, se opta pola presión, aí está. Buscando 360 e a parada do porteiro. Ben molestado, ben gañado espacio. Fantástica opción. Amarrando a ocasión o equipo de Beba Gradiña. Vai ser agora Painkillers. Decreta o colexiado comenzo. E aí vai buscando o pase, tamén o porteiro arriba, buscando por enriba do porteiro ese 360 maravilloso conseguido. 2 puntos neste primeiro shutout de Painkillers. Vai agora a Gradiña para tratar de igualar o encontro. Vai o balón cara atrás, a presión do porteiro buscando aí a mensaxería instantánea que non conseguiu chegar. Ese paquete urxente que non atopa caixa. E outra opción que volve a amarrar o equipo da Gradiña. E veñen de novo Painkillers. Xa dispostos, aí vai o balón de cara atrás. Buscando sen mirar, fantástica opción, maravillosa. Esa paquetería urxente de portería a portería e sen mirar a portería. Perfecta opción, poñendo 4-0. Opción da Gradiña para tratar de rachar, para estrear o marcador. Antón recibindo, querendo zafarse do porteiro. Antón consigue os 2 puntos. Zafándose da presión do porteiro. 2 puntos para Gradiña. Opción para Painkillers. Novamente, aí ven o ataque, 360, porteiro esperando abaixo, consigue 2 puntiños máis Painkillers. E vai ser novamente a Gradiña quen trate de recurtar a distancia.
Será agora o xogador zurdo Rubén. O balón cara atrás. Esa presión do porteiro buscando a Paquetería. Fantástica opción. Superando ao porteiro de Painkillers. 2 puntiños máis para a Gradiña. E ven agora a opción de Painkillers de conseguir o gol xa. Levarán en contra para eles. Aí vai Víctor, o porteiro moi arriba, consigue os 2 puntos. Víctor. Poñendo 4-8. E vaise lanzar o derradeiro. Shootout, o derradeiro contraataque. Por parte de Beba Gradiña. E vemos os cambios de camisola para que sempre haya un porteiro no campo. E xa está disposto para novo lanzamento a Gradiña. Aí está, subía o colexiado. Sube a presión do porteiro, recibindo ben o 360, decretanlle pasos ao xogador da Gradiña. E vaise a cerrar a ronda cun novo lanzamento para Painkillers. Vai ser agora Juan. Aí vai o porteiro que xa non sube. 360 parada do porteiro da Gradiña. Remata o partido. E o partido que cae do lado dos Painkillers. E recordamos que devolvemos nun intre na conexión co partido de cadete femenino que se disputará nuns momentiños. Volvemos en nada.
Pois xa estamos de novo de volta agora para vivir partido de cadete femenino, partido que vai enfrontar novamente os clubs de Beba e Painkillers. Xogarán de vermello e cor escura as Beba Baywatch e as Painkillers xogando de azul máis claro. Y ahí están preparadas esas saltadoras para tratar de recoller esa primeira posesión que lles poida servir para rachar o marcador. Os 4 campos xa en plena actividade aquí na Banda do Río. 4 campos para toda fin de semana repleta de balonmán praia. Recordamos dende onte e hoxe pola mañán as categorías base de alevín, infantil e cadete vanse incorporando pouquiño a pouco durante o resto da mañán. Tamén os xuveniles e pola tarde xa será o turno das categorías senior, tanto masculina como femenina. E mañán pola tarde xa os platos fortes, pola mañán semifinales e cuartos de final das categorías senior. E xa pola tarde chegará o momento das finais. Así que todavía moitísimas horas de balonmán praia por diante. Aí os colexiados esperando a que todo este presto disposto, que lle den ok dende a mesa de anotadores e de cronometradores. Todos preparados. Recordamos que vai se disputar o Beba Baywatch coas Painkillers de cadete femenino. Aí vai a estar a primeira posesión para o equipo de Painkillers. Vaise a situar a especialista no lado esquerdo nesa formación de 3+1, esa primeira penetración de 2 puntos que lle concede o colexiado. E ven atacando agora as Baywatch. Aí está el lanzamento da especialista que se estrela no longueiro. Recolleu o rexeite, pero pitanlle, subíanlle pisando por ese arrastre da liña. E vai ser o balón agora para as Baywatch. Tras ese erro, ese balón que petou no pé, aí a especialista novamente pisando, ainda que xa estaba parada por parte das Painkillers, e novamente por segunda vez consecutiva ese pase que vai aos pés. E novamente as Beba tratando de rachar 360, parada novamente da porteira. E vamos a ver se agora sí consiguen facer ese ataque. Xogadoras do Painkillers, non hai no centro, balón cara ao lado esquerdo. Primeiro lanzamento da especialista, 2 puntiños máis. E outra opción novamente, atacando de novo Beba Baywatch. Balón de esquerda a dereita, Isa, ese lanzamento de 360 que non consigue. E os dous equipos atacando con esa formación de 3+1. Aí ven a acción de Painkillers, perfecta penetración e o 360 de Noa, conseguindo 2 novos puntiños. Veñen as Baywatch, 2 puntiños tamén, 360, réplica das rapazas do Beba. E outra vez atacando Painkillers, balón cara ao lado esquerdo, escurre sello balón a especialista. E o balón que recupera Beba Baywatch, esperando que se incorpore a especialista que colla o centro. Isa, bo amago de pase, pitanlle novamente pisando.
Recordamos que non se pode tocar a liña en ningún momento, nin antes do salto, nin durante o salto. Un leve movimento xa vai a ser castigada. Esta parada fantástica da porteira, respondendo ben a esa penetración. E ven unha nova opción para Baywatch. Vai a ser córner, dio colexiado que rozou a defensora. E aí está poñendo o balón en movimento. Balón cara al lado esquerdo. Trataba de penetrar, chega o balón a especialista, buscando unha nova penetración, conectando coa liña e Arantxa. O gol de Arantxa, 2 novos puntiños para Beba. E ven agora a réplica das Painkillers. Noa dende o centro, buscando esa conexión inalámbrica. Ben defendida por Desi. Aí 360 de Painkillers. A parada maravillosa da porteira de Beba. E xa entra o equipo de ataque, xa se producen os cambios. E agora Ana, que está no centro, a especialista, buscando hacia o lado dereito. Isa novamente, outra parada da porteira de Painkillers, que tamén se quere anotar os seus puntiños. Ese pase cara a Noa, superando a porteira de Beba. Fantástico, fantástico gol, 2 novos puntiños para o equipo de Painkillers. Veñen atacando novamente as Baywatch, buscándose 360, ben placada, pero vai a haber lanzamento de penalti polo contacto da defensora nese blocaxe. O balón que se vai fora, buscando aí o lanzamento en bote. E esa área traicioneira que cuspiu o balón cara fora. Innovación de ataque para Painkillers, ven a penetración, van a pitar pasos. E outra opción de lanzamento para Beba. Aí está, malentendido entre uns e outros. Balón que vai a ser para Beba Baywatch. Opción de ataque, balón cara ao lado dereito. Isa novamente, solo lanzamento, gol de Isa. 2 novos puntiños de 360. Aí vemos o 6-8 no marcador. E ven atacando novamente Painkillers. Balón cara especialista no lado esquerdo. 2 puntiños para Painkillers novamente, que se vai de 4. 6-10. Veñen as Baywatch. Ana buscando a conexión con Isa no lado dereito. Novamente volve a batir por debaixo das pernas a porteira de Painkillers, reducindo a distancia, 2 goliños. Nova opción para Painkillers. Entra esa especialista, ven aí conectando coa xogadora da liña. 2 novos puntos nesa asistencia cara a liña. Eses 360 que están conseguindo maravillosas as xogadoras do Painkillers. Novamente atacando Beba, que ven escudindo a Inés, a especialista. O cruce, pero non atopou a caixa. Marrou esa opción e agora son as Painkillers as que poden poñer máis terra de por medio. Xa se producen os cambios, chega a especialista ao lado esquerdo, Noa na penetración. Van a subiar pisando. Acción anulada. E novamente Beba nun novo ataque. E buscando ahora de dereita a esquerda, buscando esa penetración, consigue, sí, 2 puntiños. Novamente para Baywatch. En el que llegan finalmente gol simple, gol de 1. E ven atacando Painkillers, boa penetración polo centro. Ese maravilloso gol, 360, 2 puntiños máis. Poñendo máis terra de por medio. Novo ataque para Beba Baywatch. Aí ven o cruce cara a Inés. Ben defendido polas xogadoras do Painkillers. Isa, vai haber pasos tratando esa finta.
As Painkillers que van a ter que poñer novamente o balón en movimento desde o sitio que manda o colexiado por pasos. E aí ven, aí tratando de buscar o balón a liña, boa man aí da defensora, outra vez, a araña do Beba Baywatch. Vaya dúas mans consecutivas maravillosas que conseguiu sacar. Ven novamente Isa en este lado derecho, van ya a subiar novamente pisando esa liña traidora que se move. Ben apreciado polo colexiado, quería aí buscar a contra Painkillers, pero ben parada novamente pola defensora de Baywatch. Balón cara al lado izquierdo, buscando a especialista, buscando a finta, maravilloso lanzamento. Maravilloso lanzamento, Spiderman perdendo militantes, esa escuadra que alonxou o balón matando todas as telarañas, e vemos aí o lanzamento que trataba de facer Inés, a especialista do Beba, que non consigue echar a portería porque aí estaba a porteira do Painkillers anotándose unha nova portería, e novamente aí Fisi, a araña das Beba Baywatch, que eleva 3 intercepcións perfectas. Maravilloso, sacando brazos por todos lados. Y ahí está el balón cara al lado derecho. Ven Painkillers esperando a que caiga defensora, pero vai a ver pisando. Y nueva opción de ataque para as Beba Baywatch. Vemos como se va hinchando esa pouquiño a pouco a grada, tamén a playa con máis equipos que van chegando para disputar os seus partidos durante a mañá e a tarde, tomando as súas posicións. Aquí equipos que traen xa as súas propias carpas, o seu grupo de sombrillas para poder coller un sitiño de sol, porque son as 10:20, pero xa está o sol apretando aquí na playa do Ando do Río. E aí outros 2 puntiños para o equipo Baywatch nesa asistencia xogadora da leña. Conta atrás para rematar este primeiro set, que vai a quedar para os Painkillers. Pois bo partido que estamos vendo e disfrutando aquí na pista central, no campo 1 desta playa da Banda do Río. Recordamos, trofeo da Mancomunidade do Morrazo desta xira de balonmán playa da Federación Galega de Balonmán. Fantástico ambiente que se viviu xa onte a tarde aquí na playa da Banda do Río. E de seguro que hoxe con 2 turnos, turno de mañán, turno de tarde, a bofé que vai a ser igual de bonito todo este espectáculo do balonmán praia aquí en Galicia. Despois de vivir a pasada semana o CESA, ese campeonato de España de seleccións autonómicas que se disputou ao outro lado da ría, aquí en frente a nadiña, en poucos kilómetros, pero no outro lado da ría, en Sanxenxo, chega agora a cita da xira da Federación Galega. Recordamos que temos partidos agora de mañán, todavía o último en disputarse comenzará ás 2:10 da mañán. E ás 4 da tarde comenzará o turno xa de tarde. Recordamos que durante a mañán todavía están disputándose todos os partidos dos grupos de base. E xa comenzará pola tarde algún partido eliminatorio da base. E comenzarán tamén os grupos de senior masculino e femenino. Son moitos os equipos que se dan cita aquí na playa da Banda do Río. 4 campos, se vos gusta o balonmán, se vos gusta sobre todo o balonmán praia, podedes acudir aquí ao fantástico concello de Bueu, a esta praia de bandeira azul da playa da Banda do Río, e disfrutar deste espectáculo, desta maravillosa pista central que acolle a moita xente na grada. E as outras 3 pistas que xa vemos, sobre todo a xente situada na zona do paseo marítimo, moita xente xa resguardada do sol á sombra do piñeiro que temos aquí ao noso carón.
porque repetimos que son as 10:22 minutos agora e xa o sol está apretando, así que os que veñades acudide co frasquiño de protector solar e unha gorriña para disfrutar do espectáculo. Xa se vai a poñer o balón en xogo neste segundo set, aí está o lanzamento arriba e o balón vai a quedar para Baywatch. Esa xogadora que estaba situada en campo contrario, e aí a parada maravillosa da porteira de Painkillers. Noa na penetración, consigue 2 puntos e inaugura o marcador o Painkillers. Aí está novamente Beba, nova parada da porteira das Painkillers. Vai a ser balón novamente para as xogadoras do Beba Baywatch. Producen os cambios, se achega a xogadora especialista por lado dereito e ven a penetración, os 2 puntiños da xogadora especialista Inés. E ven agora atacando Painkillers, non pedindo un pouquiño de tranquilidade, balón ao lado dereito que era especialista, escurre o balón a Carmen. Atacando ahora por o lado esquerdo, boa parada da porteira de Beba. E atacando agora as Baywatch. Entra a especialista, Isa dentro do centro buscando a penetración, balón moi ben buscado cara a especialista, o gol. 2 puntiños da especialista do Beba, poñendo por diante o seu equipo. Producese os cambios, entra agora Iria na zona de especialistas no lado dereito, buscando balón na línea, que ven o xiro 360, 2 puntiños para Painkillers. Atacando agora novamente o equipo de Baywatch, outra vez, balón cara a penetración de especialista, están topando por aí. Unha greta maravillosa, 2 puntiños novamente que consigue Inés. Un outro ataque para Painkillers. Aí está a xente animándose tamén na grada coa música. Esta maravillosa combinación de deporte e música que nos brinda o Balonmán Praia. E aí está Isa, penetración polo centro, 2 novos puntos para Beba Baywatch. E atacando outra vez as Painkillers. Balón cara a dereita, especialista Iria. Boa parada, topouse coa porteira, pero decretanlle penalti polas mans diante da faciana da xogadora do Painkillers. Vai ser Lía quen vai a facer o lanzamento. Lía, primeiro amago, gol que consigue Lía, batendo a Naya. E 2 puntiños para Painkillers. Isa buscando a penetración. Vai a haber golpe franco. E vai a ver se se pon aí o balón en movimento. Volve a especialista a pista. Temos a Inés, Isa coa pelota. Inés novamente buscando a penetración, balón cara ao lado esquerdo, ahora de esquerda a dereita, ven aí buscada. Fantástico gol de Noa, 2 novos puntiños nese 360. Sigue atacando Painkillers. Entra xa Carmen na zona de especialista, atacando ahora con 4 en liña, ese 4-0 que está facendo Painkillers. Noa na penetración, petou o balón na porteira, pero ainda así decreta que foi directamente o pau colexiado. E o balón para o equipo de Beba Baywatch. Aí está poñendo o balón en movimento. E o balón cara ao lado esquerdo. Isa nesa penetración con moito espacio. 360 maravilloso da xogadora do Baywatch. E nova opción de ataque para Painkillers. Balón de dereita a esquerda buscando ese aclarado para a especialista Iria. O lanzamento que non atopa arco. Opción marrada. E aí vai novamente
Beba Grada. Beba Baywatch, Isa outro 360 infalible de momento. Isa 2 puntiños máis para Beba, que quere levarse este set para polo menos forzar os shutouts. Atacando nuevamente Painkillers, balón de izquierda a dereita buscando ese aclarado cara para a especialista Carme, a parada da porteira de Beba. Boa, esa man dereita buscando o balón que se quería lanzar na escuadra dereita. E a parada de nuevamente balón cara a Carmen, consigue adaptar o balón, agora sí consigue batir a Carla. 2 puntiños máis para Painkillers. En un novo ataque para Beba. Balón para especialista. Balón cara al lado izquierdo ahora. Beba optando por esa formación de 3+1. Hai a penetración ahora parada da porteira de Painkillers. Quere salir a contra, pero non atopa o apoio. E agora sí se producen os cambios. Entran os especialistas de ataque nos Painkillers. Ahí está que ven ese amago de pase, maravillosa acción nese amago de pase para buscar o Goku. E a Bofé que atopou. E atacándose a Baywatch, balón a liña, parada da porteira das Painkillers. E aí temos a opción. Opción para Painkillers para tratar de reducir a distancia. Ahí están 2 novos puntiños para Painkillers, reduciendo as distancias. E opción de ataque. Ahí marrada ahora por Painkillers. Veñen novamente as xogadoras do Beba 360, pero decreta pisando o colexiado. E aí ven atacando novamente Painkillers. Carla buscando cara a izquierda, penetración de Noah, consigue, atopa Oco, pero a resposta maravillosa da outra Carla, da de Baywatch, na porta fantástica e opción para Baywatch para tratar de conseguir unha nova anotación. E agora é a porteira de Painkillers a que consegue marrar a opción. Aí está. E o novo ataque. Aí están 2 puntiños para Painkillers nese 360 maravilloso. Quedan 2 minutiños para chegar ao final deste set. Aí está Noah buscando espacio, non o consigue, balón cara ao lado dereito, vaya especialista na penetración maravillosa. 2 puntiños para Baywatch. Atacando Painkillers, que ven esa penetración por o lado dereito da especialista, 2 puntiños para Painkillers. E aí vai Isa buscando esa penetración, decretanlle pasos e solicitan tempo morto o equipo de Painkillers para tratar de reducir distancias. Tempo morto, instruccións da adestradora de Painkillers. Aí está.
Están recibiendo instruccións un e outro equipo. Aí vemos o marcador 14-17. Vai se rematando xa o tempo morto, as últimas instruccións que van recibindo unhas e outras xogadoras. Aí vemos que resta un minutiño, 3 segundos, 14-17 no marcador. Vais a poñer de novo en movimento o balón. Aí está, porteira de Painkillers, novo ataque de Painkillers para tratar de restar a distancia que comanda agora no marcador. Balón moi ben, es aclarado cara a Carme, pero topouse co pau e aí está o lanzamento directo. Buscaba unha paquetería urxente a xogadora de Beba. Imprecisión nese lanzamento e outra vez atacando de dereita a esquerda. Chega Iria co impulso de vir dende atrás. A parada maravillosa da porteira de Baywatch, pero decretan penalti o colexiado. E aí vai Noa, o lanzamento, a parada maravillosa de Naya. Vai a seguir o balón en posesión para Painkillers. Con prisa para tratar de restar, Noa buscando a penetración, ben defendida, balón fora. Caen os segundos, remata este segundo set, que cae do lado de Beba Baywatch. E ímonos cara aos shutouts. Soltáis ahí la amarráis. Como metiendo esta de aquí al final ya, prácticamente toda la tarde se queda libre ya. No, si eso ya... Bueno, vosotros mirad, ojo si hay viento, de vez en cuando echarle un ojo, porque eso es una vela. Más. No, te preocupes. Yo me meto abajo. Aí está xa colexiado dialogando coas xogadoras para decretar quen vai a ir a cada lado. Sí, después cuando se pasa esta la tarde para este lado. Un outro equipo decidindo quenes van a ser as lanzadoras deste 5 shutouts por cada equipo, para saber quen se vai a levar os puntiños deste partido, que serán vitais para poder conseguir esas plazas nos cruces eliminatorios. Vai a ser quen ataque de dereita a esquerda as Painkillers, de esquerda a dereita serán as xogadoras do Baywatch. Prepárase xa o primeiro lanzamento. Aí está o subido colexiado. Balón cara atrás, o pase, a porteira que opta por quedar atrás. E os dous primeiros puntiños que consigue Noa. E van ser agora as xogadoras do Painkillers. Vai ser Iria que trate de perforar a portería. Porteira do Beba que se queda atrás tamén. 360, balón por enriba do arco. Situación marrada polas xogadoras do Painkillers. Ven agora a opción para as Baywatch.
Lanzamiento de Ineso, 3.62 nuevos puntos para el equipo de Beba. Van las Painkillers tratando de recortar la distancia. 4-0, recordamos ahora en el marcador. Buscando pase a portería que se opta por quedar debaixo dos pais. Laura, gol 3.60, maravilloso, 2 puntiños que consiguen as Painkillers. Van seguindo, van continuando os partidos no resto de pistas. Xa comeza ese terceiro turno de partidos. Aquí todavía por dilucidar quen vai ser o gañador deste segundo partido na pista central. Balón atrás vai a ser Naya, que trata agora de conseguir o gol. Aí está o pase. Naya 3.60, non o consigue. Lástima. Sigue o 4-2 no marcador. A las Painkillers, terceira rolda. Aí vai o pase. Presión agora Laura, aí está parada, pero o balón entra. O balón entra, 2 puntiños novamente para Painkillers. 4-4. Ven agora un novo lanzamento para Beba Baywatch. Balón atrás. Aí está o pase. Tento 3.60, novo gol para Beba Baywatch. Novos 2 puntos, tomando vantaxe novamente. Aí vai atacando. Ahora vai ser Lía, 3.60, consigue o gol as Painkillers. Ven o ataque novamente. O lanzamento agora de Beba Baywatch. Balón atrás. Non hai presión por parte da porteira. 3.60. Maravillosa, magnífica parada da cerraxeira dos Painkillers. Fantástica parada, sigue o 6-6. Imos cara ao quinta rolda definitiva. Boa presión de momento arriba, no a 3.60. Ven ese lanzamento liftado, salvando a presión da porteira. E aí está, 6-8 que queda no marcador. O partido que cae do lado das Painkillers. Tomamos un momentiño de descanso e volvemos co seguinte partido nun sin tres. Ata agora.
Fuchelas Carballiño. ¿Cargo? Fuchelas Carballiño. Sí. Fuchela. Beba indefinido, Fuchela Carballiño. También la tengo ahí por esta foto. No, yo que luego estaba congelada. Sí, sí, yo cuando estaba antes de cogerla tenía un bloque de hielo. Y después ya le dejé unos minutos más y ya no había. Fuchela Carballiño. Fuchela Carballiño. ¿No? ¿Cómo? Fu. Fuchela Carballiño. Por ponerlo corto le pondré Carballiño. Es que tampoco, a ver, hay algunos nombres que no puedo poner todo, porque si no el marcador te sale. No, ya. Te sale por la- Fuchela Carballiño, cadete masculino. el ratón lo ves arriba. Ya empezamos. Cogemos luego la propaganda esa, apoyada ahí con la doble aquí. Está aquí, justo. Por eso es. Entonces creo que tenía solo de un lado, lo cogemos. Caga como un puente. Ya, está ardiendo seguro. Yo toqué por el lado y está ardiendo. Es muy largo, ¿Eh? es muy grande. Llega la policía, ya está, llega a los lados. Pues se ponen por encima, ¿no? ¿Cómo la sacamos de aquí? Está todo medio robado. Se cayó por ahí. Y no se cayó del todo porque están aquí amarradas, ¿no? Tienes que acercarla para aquí. O sea, tienes que levantarla ahí y ahora levantarla de ahí. Acércala un poco. Cuidado con el cable, hay un cable ahí. Ahí está. Sí, no, estoy intentando hacerlo de aquí. Ya está. Cuidado que no se desenchufe eso. Cuidado con el cable de la cámara. Pásalo por ahí si puedes. Ahí está. Ya está. Ahora lo levantamos y lo ponemos por encima.
pasarla. Apóyalo allí. ¿Dónde? Apóyalo allí. Puedes pasarla, Bueno, está encima tuya. ¿Pero qué te ponía? Ahí se desconectó la cámara, qué guapo. Se desconectó la capturadora. Ahora no captura. No, la capturadora. La capturadora, que no va la cámara porque se quitaba. Conecta la edición al lado. En el USB este. Tiene USB portátil. Ese no. Y ahora esto. No tengo que ponerla yo. Así, porque así no cae. Estamos ya de vuelta. Jugando en pista central ya. Beba indefinido, Fuchela, Carballiño. Ya tenemos el 0-2 en el marcador, atacando nuevamente Beba. Esos cruces, Yago recibiendo balón hacia el especialista. La parada del portero de Fuchela, buscando el lanzamiento ahí. Dándole tiempo que se produjera el cambio. Y nueva opción de ataque para Beba indefinido. Se viene atacando. Nuevamente bien esa conexión inalámbrica, aunque no consiguen el gol ahí, la conexión que buscaba Yago con su jugador en la línea. Nuevo ataque para Fuchela. Buscando el especialista en lanzamiento. Buena la respuesta en la portería. Buscando la contra. El equipo de Beba se va a parar. Dos puntitos en ese 360 maravilloso de Beba. Y atacando nuevamente Beba Fuchela. Queriendo llegar ahí a contra de Beba. Consigue, vaya a quedar el balón para Fuchela, Carballiño. Producen esos cambios para que se incorpore especialistas, jugando en esa formación 3+1 para Fuchela. Lanzamiento bien chapado por la defensa de Beba. Y nueva opción de ataque. Fuchela buscando cara al lado izquierdo, produce ellos cambios de posto. Bien defendido por el especialista y aviso de pasivo. Lanzamiento 360, peta nuevamente. Nese jugador central, acuda o porteiro ahí a recibir el balón para anotar 2 puntiños. Nese lanzamiento, esa acción 2 de Beba. Nueva opción para Fuchela. Balón al lado derecho, buscando especialista. Balón cara al lado izquierdo. Consiguen atopar os ocos aí os xogadores que ven esa asistencia agora. 360 do Fuchela. 2 puntiños para os xogadores de Carballiño. E ven novo ataque para Beba. Xa se producen os cambios. Balón no lado izquierdo, cara ao lado dereito, que ven o asistencia, pero non conseguiu recepcionar o xogador do Beba. Queda el balón para Carballiño. Nueva acción para jugadores de Fuchela, los especialistas lanzamiento, 2 puntiños nese lanzamiento. E aí a contra do Beba, parada do porteiro de Fuchela. Pero decretan a exclusión do xogador de Fuchela. Penalti para o Beba. Anse o lanzamento da liña de penalti vai ser Eloy. Lanzamento do zurdo, gol. E vai atacar novamente Fuchela.
Sitúase o especialista buscando esa conexión inalámbrica, 360 do xogador da liña, parada do porteiro, aí vai a paquetería urxente de portería a portería, conseguindo un novo gol para o equipo de Beba indefinido. El novo ataque para Fuchela, amagando aí o lanzamento especialista, aí o 360 pisando do xogador do Carballiño. E veñen os cambios no equipo do Beba. Sitúase o especialista, balón cara ao lado dereito, 360, maravilloso. Trataba ahora de buscar esa paquetería enviada dende Carballiño, pero chapou primeiramente o porteiro. E ven un novo ataque para o equipo de Beba. Balón do lado dereito cara ao esquerdo, especialista buscando esa conexión inalámbrica que consigue atopar co pivote, 2 novos puntos. Vai atacándose agora Fuchela, buscando aí, lástima neses tempos que non foron capaces, buscando a contra, 360, maravilloso, outra parada do porteiro do Carballiño, 360 que busca agora Fuchela, imprecisión aí, parou no porteiro, isto non para novamente, eses pases de memoria, outra parada do porteiro do Carballiño, levas a 3 paradas de moito mérito, ataca novamente Fuchela, balón do lado esquerdo, intenta cortar o xogador do Beba, non o consigue, balón para o especialista, o lanzamento, parada do porteiro do Beba, sigue a posesión para Fuchela, buscando a línea e esa conexión inalámbrica, non consigue chegar, e aí vai novamente o porteiro do Beba, que a mínima ocasión vai a enviar ese paquetiño express, paquetería urxente dende a portería do Beba cara Carballiño, tempo morto que pide o adestrador de Carballiño. Vemos aí xa no marcador ese 3-16, distancia moi longa e moi cómoda que mantén o equipo do Beba. Momento de instruccións na pista central, no resto de campos xogándose tamén os partidos, mirando accións de moito calibre dende aquí, dende a torre de emisión que ten disposta a Federación Galega de Balonmán para levarvos as imaxes deste primeiro partido da xira da Mancomunidade do Morrazo aquí na praia da Banda do Río. Os partidos na pista 4 de cadete femenino, na pista 3 de cadete masculino, pista 2 cadete masculino, pista 1 cadete masculino. Volven xa as pezas deste partido a pista central, a pista 1, despois de escoitar as instruccións dos adestradores. Vai ser Fuchela novamente quen poña o balón en movimento. E aí están atacando o equipo de Carballiño, especialista no lado dereito, querendo buscar ese pase cara a liña, non atopou porque apareceu unha man, balón para a contra dos xogadores do Beba e novamente marrado esa conexión que hai directa xa, case de memoria entre o porteiro e o zurdo do Beba. E ven un novo ataque para Fuchela Carballiño. Nesta primeiro encontro do grupo A de cadete masculino. Ven a penetración do xogador do Carballiño, vai haber lanzamento de penalti. E disponse o xogador do Fuchela
ao lanzamento, primeiro amago que ben localizado por enriba do ombreiro dereito do porteiro do Beba. Tratando de recurtar esa distancia, 5-16 agora no marcador, esa conexión inalámbrica que atopa Samu Ozo, especialista. Os dous especialistas do Beba, tanto Samu como Iago, dous que estiveron convocados con Galicia a semana pasada no Cesa que se disputou en Sanxenxo, no a parada do porteiro. Os minutiños que lle quedan xa este primeiro set. Aí ven a penetración, que ven ese lanzamento, ese 360 maravilloso de Iago. Outro dos xogadores que tamén estuvo presente no Cesa. E novo ataque do Fuchela Carballiño. Buscando esa penetración, balón cara al lado izquierdo. Agora sí, 360 e o gol que consiguen. E aí está novamente o porteiro, se saque rápido cara o seu xogador zurdo, pero que non atopa a portería, unhas veces petando contra o porteiro, outras veces non achando arco. E opción para Fuchela para tratar de recortar a distancia. 7-20 no marcador, recordamos. Continúa o balonmán praia aquí na praia da banda do Río. Buscando ben ese pase sen mirar cara ao lado dereito. Balón que peta no pau, lástima. E vai a quedar o balón o porteiro de Beba indefinido. Novo ataque para Beba para tratar de emplear a distancia. Samu recibindo balón cara ao lado dereito, 360 de Iago, decretanlle falta en ataque, a parada do porteiro de Fuchela. E aí está atacando Fuchela buscando 360, parada do porteiro novamente de Beba. Esa conexión que non falla. Novamente atacando de novo Beba indefinido. Pasos que lle decretan o xogador. Estamos chegando xa ao final deste primeiro set. Sona a chicharra decretando ao final deste primeiro set que cae do lado dos xogadores do Beba indefinido. Momento de descanso, momento de aire, momento de beber, de hidratarse para disputar este segundo set que tenemos en Lizanum Sintres. Para ver quién se eleva este segundo set. Se cae do lado de Beba. Será o partido para ele, se cae do lado do Fuchela. Iremos cara aos shotouts como nos dous anteriores encontros que disfrutamos nesta canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Recordade que nos queda todavía moitísimo balonmán por diante durante o día de hoxe e o día de mañán. 3 días de balonmán praia aquí no concello de Bueu, neste torneo da Mancomunidade do Morrazo que organiza o Concello de Bueu, o Concello de Cangas e o Concello de Moaña. A vindeira semana cambiaremos de escenario e iremos cara a Praia da Xunqueira en Moaña para seguir disfrutando do balonmán praia. Este trofeo Mancomunidade do Morrazo nesta xira do balonmán praia da Federación Galega de Balonmán. Recordamos disputando dende a tarde de onte a mañán de hoxe os encontros das categorías base, alevín mixto, infantil masculino e femenino, cadete masculino e femenino e juvenil masculino e femenino que entrarán en liza xa en breves
Moitísima xente que se dá cita aquí na praia da Banda do Río, estreando esa bandeira azul este ano. Ocupando as gradas da pista central, ocupando tamén moitísimo espacio do paseo marítimo aquí de Bueu. Esperando xa que se reseten os marcadores. Preparando xa, esperando que vaya ese balón cara ao aire. Esperando que vaya o xogador do Fuchela para o salto. Aí está o balón arriba, vai a quedar o balón para Beba indefinido neste primeiro ataque. Situándose xa o especialista no lado esquerdo. Iago, balón cara ao zurdo, maravilloso, 360 que alonxa na escuadra. E outro ataque para Fuchela, para tratar de perforar a portería do equipo de Beba indefinido. Balón cara ao lado dereito, atrévese nese 360, nova parada do porteiro. E novo ataque para Fuchela, xa entra Samu, o especialista neste ataque. Collendo centros a formación 3+1. Eloi Samu, conexión inalámbrica moi longa, parada igualmente do porteiro do Carballiño, lanzamento directo. Gol simple para Carballiño para estrear o seu marcador. E o 2-1 que campea no marcador. Está atacando, cambio de postos, Ben Iago, chapa a defensa, vai a haber córner. Vai a ser saque de esquina. Aí está, balón que se pone en movimento. Iago, conexión inalámbrica maravillosa. Esa conexión sin cables para o xogador que estaba situado na liña. Escúrrese o balón o xogador do Fuchela. E vai ser novamente balón para Beba indefinido. Atacando os xogadores, nova parada de Fuchela. Porteira do Fuchela facendo paradas de moito mérito, mantendo o seu equipo no partido. Lanzamento de especialista, 2 puntiños con potencia que consigue aí o Fuchela. Novo ataque para Beba indefinido. 2 novos puntos para Beba, sacando máis distancia no marcador. Ataca novamente Fuchela, non atopa o arco. Aí ven novo ataque para Beba. Samu, lanzamento directo de Samu con moitísima potencia. 2 novos puntos. Atacando Fuchela Carballiño. Buscando a conexión. Atopando a conexión inalámbrica Fly. E aí a paquetería urxente do porteiro do Beba cara a caixa do Fuchela Carballiño que atopou. Aí está buscando nova parada do porteiro do Beba. Ven a contra Iago, 360 contra o Longueiro e queda o balón aos xogadores de Fuchela. Novo ataque, balón cara ao lado dereito, lanzamento, parada de Nico. E a xente que se anima e anímase moito aí
Escoitamos as palmas nos campos anexos. Nos están disputando el resto de partidos. Ahí va Fuchela buscando balón a línea 360. Cepado Pau, lástima. Y ahí va y nuevamente ataque para Beba. Balón del lado derecho en Eloy. Iago buscando otro Iago especialista. Aí a penetración 360. 2 puntiños máis para Beba. Ven un nuevo ataque para Fuchela, especialista buscando a penetración, amago de lanzamento, balón cara al lado derecho. No consiguió atopar, ahora sí, lanzamento, atopa respuesta. Na portería de Beba. Y ahí está atacando nuevamente Beba. Buscando el lado derecho Eloy. Samu buscando a Iago no lado esquerdo, 360, maravilloso, 2 puntiños máis para Beba. Novo ataque dos rapaces do Carballiño, recibindo especialista, querendo conectar co xogador da liña, pero aí non entra, frenou no área antes de chegar á liña. Iago 360 con moitísima potencia. 2 puntiños para equipo de Beba. Temos o 16-5 no marcador. Y ven nuevamente Fuchela. Ahí está buscando balón a línea. No consigue xirarse. Querendo Fuchela habilitar unha liña de pase ao seu especialista. Balón cara dereita 360. Gol simple. Danlle gol de un. Iago 360. Aí sí vale 2. Se resortes que ten Iago. E ben o especialista con potencia. Balón cara ao lado esquerdo. Vais a atrever no 360. Parada do porteiro de Beba. Vai a haber ataque posicional. Y atacando nuevamente de derecha a izquierda. Conexión inalámbrica que se va por enriba do arco. Xogando de memoria os xogadores de Beba. Y hay novo tempo morto que solicita o adestrador de Fuchela Carballiño. Con ese 18-6 que campea no electrónico da pista central da praia da Banda do Río. Continúan aí o resto de partidos no resto de campos. Hemos aí shotouts no campo 2. Xa subiu o colexiado fin do tempo morto. Ateigándose de xente cada vez máis aquí a praia da Banda do Río. As carpas que os propios equipos van montando para depositar as súas pertenzas, ter todo localizado e sobre todo facer equipo tamén. Vais a poñer de novo o balón en movimento. O balón que ten que poñer en movimento o Fuchela Carballiño. Está entrando xa o especialista en pista. Aí está o balón en movimento, querendo buscar a conexión. 2 puntiños para Fuchela, aí está. A paquetería urxente. 2 puntiños que saca o porteiro de Beba. Que no momento que pode saca ese brazo xa
Está Fuchela nuevamente, 360 na liña. Atopando a liña de pase aí co xogador de pivote. E ven un novo ataque para Beba. Formación 3+1 no ataque. Está conexión inalámbrica maravillosa. E os 2 puntiños nese fly. Atacando Fuchela. Sitúa especialista no lado esquerdo. Aí está o especialista, o que lanza 2 novos puntiños para o Carballiño. E ven outro ataque para Beba indefinido. Lanzamento de Iago, gol que consigue Iago, 2 puntiños. E aí está paquete urxente, que tamén saben lanzar dende Carballiño cara a porta de Beba. 2 puntiños novamente. Producen os cambios, ataca Beba indefinido, 24-14. Ahí está conexión. Iago con Samu no consigue conectar. Ese intento de fly. Y ocasión ahora para Fuchela para recurtar a distancia. Ven atacando Fuchela. Chega o xogador que lle faltaba aí ao Carballiño. Buscando esa conexión a línea. Complicada. Balón ahora a línea, ataca Beba, ese 362 puntiños máis. Para Beba indefinido. E ven nova acción de ataque no derradeiro minuto. Non consiguen topar a portería. Ese lanzamento. Estamos chegando ao final do segundo set, que vai a caer con total probabilidade para o equipo de Beba. E aí ven Iago, conexión con Samu, maravillosa. Esa conexión sin ver, xa xogando de memoria. 2 xogadores maravillosos na pista, 2 xogadores maravillosos na praia. E Raina, recepción do xogador do Fuchela. Ven un novo 360, outra parada maravillosa do Cerraxeiro do Fuchela. Vai rematar este segundo set. 360. Non consigue topar a rede interior. 3 segundos, 2, 1, remata o segundo set, remata o partido, cae o partido do lado do Beba. Puntos que caen do lado Beba indefinido. E nos imos tomar un momentiño, un intre de descanso. E volvemos co seguinte partido de categoría infantil femenino, que enfrontará a Balonmano Praia Painkillers co Balonmán Praia Cangas. Volvemos nuns intres, ata ahora.
Aí está, balón al aire. Neste encontro que vai a enfrontar a Balonmán Praia Cangas coas Painkillers infantil feminino. Atacando agora mesmo Balonmán Praia Cangas. Aí está buscando ese 360 na línea. Primeiros 2 puntiños para o equipo de Cangas. E ven agora a opción para as Painkillers. Lanzamento, balón que peta no longueiro. E opción de ataque para Balonmán Cangas para tratar de abrir brecha. Aí ven, balón novamente a línea. 360, o balón que non atopa o arco. E nova opción para as xogadoras de Painkillers. Prodúcense os cambios, formación de 3+1 para o ataque de Painkillers. Balón aí, Laura, balón ao lado dereito, veo 360 e o balón finalmente entra con intriga, con suspense, pero balón que se alonxa nas mallas do equipo do Balonmán Praia Cangas. Atacando novamente. Aí ven o balón para a xogadora especialista. Chega o balón aí ao amago, gol. A xogadora do Balonmán Praia Cangas. E atacando Painkillers, balón no lado dereito, balón cara a Laura, balón a especialista, o gol sinxelo. Bo aclarado que lle fixeron as súas compañeiras para poder ter ese espacio libre, ese lanzamento. E ven un ataque do Balonmán Praia Cangas, a penetración que se atopa con unha parada espectacular da porteira de Painkillers. Preciosa acción da cerraxeira do equipo da Painkillers. Entra ahora especialista a xogar no lado esquerdo para ter o cambio curto. Aí temos a penetración, o gol da especialista, 2 novos puntiños para Painkillers. E ven agora atacando xogadoras do Balonmán Praia Cangas, buscando aí ese amago que ven o 360, ben chapada pola defensora. Boa chapa aí de Aldara. Novo ataque para Painkillers. Balón ao lado dereito buscando ese cruce para especialista. 2 novos puntos. Boa xogada. Bo cruce, bo bloqueo. Da ala dereita para ese apoio no peto. Ven un novo ataque para Balonmán Praia Cangas. Queda o balón novamente. As xogadoras de Cangas. E ven atacando, escurrello o balón. Aí a xogadora central. O balón para a zurda que leva o peto no Balonmán Praia Cangas. 2 puntiños para ela. Ataca novamente Painkillers. Balón na ala dereita, buscando un oco, balón cara aérea na línea, balón por fora do arco, erro no lanzamento, e ven un novo ataque para as xogadoras de Cangas. Alba cara a xogadora especialista, ven a finta pero non atopa arco. E ocasión marrada. Ven novo ataque agora para Painkillers. Pasa agora a especialista ao lado do centro, balón ao ala dereita, Laura, paradón da porteira do Balonmán Praia Cangas. Boa acción da porteira. E aí ven nova vía para Balonmán Praia Cangas. 360 maravillosa de Alba. Entra o balón con moito suspense, pero son 2 puntiños máis.
Atacando Painkillers. Balón, mensajería urgente que se encarga de detener a Porteira. Ese intento de paquetería urgente de a portería de Cangas, cara a portería de Painkillers. Y atacando nuevamente Painkillers, balón cara al lado izquierdo, especialista, nova parada. Maravillosa parada da Cerra Xeira. Do balón para Cangas. Y ven un nuevo ataque para las jugadoras de Cangas. Ven con distancia y con fuerza zurda. A jugadora con peto buscaba ahora a porteira de Painkillers. Ese intento de mensajería urgente. Pero no atopó o arco. Ocasión marrada para Painkillers. Nuevamente atacando ahora, balón para Cangas, 360 que tenta, boa parada da porteira que hai o receite. A xogadora de Cangas vai a haber acción de penalti para balón para Cangas. Vai ser Alba quen se dispoña ao lanzamento. Lanzamento Pétano, Paulo Ongueiro na cruceta. Que ven amagou co corpo para levarse a porteira cara a un lado, pero o balón non conseguiu luncharse na caixa. 2 puntiños que sí consegue Painkillers. Accións alternativas. E a igualdade no marcador de Zárez. Ven a xogadora especialista, pitanlle pasos, subíalle pasos aí o colexiado nesa acción de ataque. Balón para Cangas, opción para Painkillers para rachar a igualdade que hai agora no marcador de Zárez. Boa penetración agora, o gol que consiguen Painkillers. 10-12, derradeiros 3 minutos deste primeiro set. E ven un ataque da especialista que se atopa con Ana para evitar 2 novos puntos e darlle a opción aos Painkillers de tratar de irse de 4. Aí ven o balón, tanta o 360, maravilloso 360. Pedían dende a grada, faltan ataque que non asumiu o colexiado. 2 novos puntos para Painkillers. Venga, balón para Cangas. Alba. Buscando as opcións, buscando un 360 aí. Subíanlle pisando. Se roce coa liña que anula o lanzamento. E novamente ocasión para Painkillers. Penetración de Iria. 360. 2 novos puntiños para Painkillers. Incrementando a distancia. Está tempo morto que solicita a adestradora. Do balón para Cangas despois de que hai esa distancia de 6 puntiños agora no marcador a favor de Painkillers. Momentos de hidratación, momentos de recibir instruccións. Volven xa as xogadoras á área da pista central. Xa está o balón en movimento. Ocasión para Cangas para tratar de reducir a distancia. 2 puntiños para Cangas. Poñendo a distancia en 4 goles nada máis.
Opción para Painkillers para tratar de rachar un pouquiño máis. Aí ven o 360, non atopa o arco da porteira do Balonmán Praia Cangas. E boa defensa presionante aí das xogadoras do Cangas. Alba, balón cara especialista que ven chega con potencia zurda. Fantástico aclarado. 2 puntiños máis para Cangas, 14-16. Aprétase o marcador. Painkillers pide máis presión a adestradora do Cangas, recupera o balón. Balonmán Cangas tratando agora de poñer a igualdade no marcador. Caen os segundiños, balón para Alba, vais a atrever no 360, parada da porteira do Painkillers. E ven novamente Painkillers atacando. O Xiro, 2 puntiños para Painkillers. 18-12. Novo ataque. Chega especialista o lanzamento, non atopa arco, vaise por enriba do Paulo Ongueiro. E ataca, caen os segundos para que remate este primeiro set. Lanzamento da especialista de Painkillers, 2 puntiños son a chicharra. E vai caer o set para Painkillers. Con ese resultado de 20-12. Momento novamente de refresco e hidratación para os xogadores. Son as 11:34 minutos. O sol dándose a de cheo aquí na praia da Banda do Río. Xa empezan a aparecer as botellas de auga, os protectores solares. Moitísima xente que se está chegando aquí ao concello de Bueu. Praia xa teigada de xente, aproveitando que está a marea baixiña, porque no momento que veña a marea cara arriba agora no turno de tarde, apretaránse xa un pouquiño máis, Aí o movimento no resto de pistas con partidos continuados. O Balonmán Praia que non para aquí nas 4 pistas que ten a Federación Galega de Balonmán montada para este torneo. Este torneo Mancomunidade do Morrazo que organiza coa axuda da Federación Galega, o Concello de Moaña, Concello de Bueu e o Concello de Cangas. Recordamos que a vindeira semana trasládase o escenario a Praia da Xunqueira de Moaña. Nesta xira do Balonmán Praia. Derradeiras instruccións para un e para outro equipo, esperando que volten as xogadoras á pista. Sona esa chicharra avisando de que remata o tempo para que volten xa as xogadoras á pista. Neste interesante encontro que estamos a vivir de infantil femenino, recordamos, enfrontando Balonmán Praia Cangas e Painkillers. E vaise agolpando cada vez máis xente aquí na praia. Recordamos, acudide, vivide isto en directo. Salvo que estedes moi lonxe, que entón podedes disfrutar da emisión, da transmisión que vos leva a Federación Galega de Balonmán a través da súa canle de YouTube, pero se non, de verdade, acudide, isto vívese de outra forma en directo. 4 campos, unha pista central con moita grada,
balonmán continuado. Se te desfame tamén unha cantina habilitada para que poidades refrescarvos, alimentarvos e que non falte de nada todos os ingredientes metidos aquí na praia da Banda do Río. Sigue a igualdade 0-0 atacando Painkillers, tratando de rachar esa igualdade. Ben o aclarado para a chegada da especialista, 2 puntiños para Painkillers. Ocasión agora para Balonmán Cangas, balón de cara dereita. Falta en ataque que lle forzan a Alba nese 360, nesa penetración. E opción de ataque para Painkillers. Carme ben forzada agora, falta en ataque pola defensora de Cangas. Atacando 360, non atopa arco. E non son capaces de inaugurar o marcador as xogadoras do Balonmán Praia Cangas. Gol que consegue. Gol simple que consigue Painkillers. Atacando novamente Balonmán Praia Cangas. Buscando aclarado cara ao seu especialista. Non a consigue. Atacando a parada agora da porteira de Painkillers. E sigue o marcador a 0 no ataque de Cangas. Aí ven a opción, novamente buscaban esa ataque de dereita a esquerda. Pisando que lle decretan pés por debaixo da línea. A xogadora Painkillers. Prodúcense os cambios. Ataca novamente Balonmán Cangas. Busca aí ese intento de 360. Sigue sin atopar arco. Son moitas as ocasións amarradas polo Balonmán Praia Cangas. E sigue esa distancia de 3-0. Iría na penetración. 2 novos puntiños para Painkillers. Nese 360. E ven novo ataque para Balonmán Praia Cangas. Buscando, quería buscar a seu especialista no lado dereito. Lanzamento e siguen sin atopar o arco. Siguen sin topar. A forma de sumar 2 novos puntiños. Ataque dereita esquerda, perdón, de esquerda a dereita do Painkillers, 2 puntiños que sacan dende a zona central. Novo ataque para Balonmán Praia Cangas. Erro aí na recepción e queda yo valor a Painkillers que queren sacar rápido. Balón cara al lado dereito, Iria. Atrévese co 360, Pitanlle pisando. E producen-se xa os cambios. Aí está Alba, buscando ao lado dereito. Esperando a que chegue a especialista. Escapa o balón. Alba novamente buscando unha penetración. Saca un golpe franco, se achegou a especialista. Buscando aí a opción de 360. Chaoco. Pero va a haber un novo golpe franco. Que decretou o colexiado. Segue ese 7-0. Balón en movimento. Buscando outra penetración aí no lado dereito. Non consiguen rachar a defensa nin conseguir un lanzamento aí as xogadoras do Balonmán Praia Cangas. Ahora berro na recepción de Painkillers. Novo ataque para as xogadoras de Cangas que siguen sin conseguir marcar. Pois xa son moitas os ataques, moito tempo sin conseguir puntos.
Aí o Painkillers que non perdona. Novo gol para elas. Atacando Balonmán Praia Cangas. Balón de esquerda a dereita, tratando de levar ya o clarado cara a súa especialista. Buscando aí un 360. Non consiguen, aí a paquetería urxente detida pola porteira de Cangas. Bo intento, pero non conseguen. E hai tempo morto que solicita a adestradora de Cangas para tratar de rachar esa racha, esa xeira negativa. Siguen a 0 esas xogadoras de Cangas, Instruccións nun e outro equipo. Sigue achegándose cada vez máis xente aquí a praia da Banda do Río para disfrutar do Balonmán Praia. A calor que comeza a facer acto de presencia cada vez máis na praia. Son a chicharra do fin do tempo morto. Volvendo xa xogadoras de un e de outro equipo á pista. Una carga más potente para el aparato porque se queda sin batería. El aparato de... Vense xa as xogadoras á pista. Vai a atacar Balonmán Praia Cangas. A porteira que ponga o balón en movimento. Xogando de esquerda a dereita. Balón á liña. Siguen sin marcar as xogadoras de Cangas. Siguen pasando minutos, máis de 6 minutos e medio sen marcar. E agora aí ven o aclarado de esquerda a dereita tamén do Painkillers conseguindo gol. 2 novos puntos para Painkillers. 11-0. Ven o Balonmán Praia Cangas, agora sí consigue perforar a portería. 2 puntiños para Cangas. E opción para Painkillers, buscando nuevamente de esquerda a dereita nesa formación 4-0, parada da porteira de Cangas. E a paquetería urxente. 2 puntiños para Cangas. E poñendo 11-4. Ben Painkillers, 2 puntiños que consegue a especialista. Nesa penetración polo lado dereito. Ven atacando novamente Balonmán Praia Cangas. Balón cara a línea, Alba atrévese co 360, parada da porteira de Painkillers. Ven a contra, balón cara ao lado dereito. Iria 360 que sí consigue 2 novos puntos. Novo ataque para Painkillers, perdón, para Cangas. Ven ataque ahora sí. Consigue outro 360, outros 2 puntos para Balonmán Praia Cangas. Novo ataque, formación 4 en línea para as Painkillers, buscando ese aclarado cara ao especialista. Chega o balón ali a especialista, parada, man maravillosa, man dereita da porteira de Balonmán Praia Cangas. E o balón que vai baixo as gradas, pero xa se vai a poñer o balón en movimento novamente.
para Painkillers. Carme para Iria, buscando 360. Pitanje pisando el balón para Balaman Praia Cangas. Queda un minuto a este segundo set. A intercepción que consigue defensa de Painkillers. Recordamos que aquí o Balaman continúa na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán aquí en esta pista central. O remate de este partido. Tenemos encontro de cadete masculino que enfrontará os espartanos Coarventia Luceiros de categoría cadete masculino. No turno das 11:50. Va a haber exclusión aí, vai haber penalti a favor do Balaman Praia Cangas. Pouquiños segundos o que lle restan a este segundo set. Aí vai o lanzamento a parada da porteira de Painkillers. Vai rematar o tempo. Balón para Balaman Cangas. Piden que lance. Remate este segundo set. Victoria de Painkillers nuevamente. Caen os puntos do lado das Painkillers. Imos tomar un momentiño de descanso para a volta a ese partido de categoría cadete masculino. Volvemos dun intre.
eso para que a ti te dé, que te por ese pie no te da. Sí. Vale, ya le dejo hasta aquí, no sé lo que tiene. Vale, pues Tita me llamó y ahora, ya viste, ahora cuando estaba hablando era con ella cuando llegué. Y me dice, mira, te llamaba porque ya sabes lo que te dije de los juveniles y tal, que nosotros nos hacen, o sea, claro, de aquella me ofrecía como que vengan aquí si quieren, a veces que a nosotros nos hacen falta niños, tal, y dice, es que ahí en lo de Balonmano Playa se cuecen muchas cosas y yo sé que los de Cangas están tocando a vuestros chicos, a los juveniles, está claro. Y entonces, claro, me recordaba tal, y nosotros, el problema es que después no vuelven, y como diciendo con nosotros con el compromiso de que para el año que viene, bueno, y yo le dije, claro, entonces le dije, vale, no te preocupes, yo ya lo trasladé. Pero bueno, para que sepas, yo me veo obligada a trasladarlo. Meter vuestras aguas todas ahí, para tener las fresquitas que tiene vuestro cada uno. Vale, si no, vale, eso tiene hielo y para todos. Para que se siente. No os amañáis, ya hago. ¿Puedes o no puedes? Eso que es, hay unas cosas que están genial, que le vi antes allí a un ordenador, que tienen ¿sabes esta tela que se pone en los coches en las ventanillas negras? Pues haciendo un techo y unas paredes. Va a haber que pillar uno porque para estas cosas. Igual que a la cámara le voy a construir, es que ayer yo grabando, o sea, el ratito que ya fue al baño, no veía nada por la pantalla. Y digo, había que hacerle aquí a la pantallita una viserita, con cartulina o así mismo, se la pego y ya está. Bueno, sí, bueno, me voy. Balonmano Audencia Luceros. Espartanos ligeros. Ha habido una equivocación. Ahora mismo Espartanos contra Lavadores. Hostia, ¿se cambia? Recién mojado para que la tierra esté perfecta para jugar. Espartanos es el de Lavadores. este, ¿no? De la derecha. Creo que sí.
Pues ya estamos de vuelta en la pista central. Van a enfrentar a las espartanas colaboradores. De vermellos espartanas, de azul o equipo de lavadores. Balón arriba, vaya a quedar el balón para Loita Titánica. Queda allí para equipo lavadores. Ahí está el carrusel de cambios. Opción de juego de 3+1. Primeiro ataque. Balón ahora cara al lado derecho, no consigue el especialista. Quiere una penetración, balón al lado izquierdo. No son capaces de atopar Oco. Ahí está el lanzamiento. Fantástico 360. 2 puntiños. Atacando a las espartanas. Quería buscar ese tuya mía, pero no lo consigue. Queda yo balón nuevamente. Para el ataque de las espartanas. Balón cara especialista. Gol da especialista, 2 puntiños. Y venga un nuevo ataque. Para el equipo de lavadores. Balón para espartanas. El lanzamiento a parada da porteira, maravilloso. Boa respuesta na portería. Y ven un ataque del equipo azul de lavadores. Balón cara. Ahí va un ataque de las espartanas, balón cara especialista, o gol, 2 puntiños. Nesa penetración, zafándose de esa defensa presionante las jugadoras de lavadores. Ahí va un ataque ahora especialista de lavadores que quería penetrar por el lado derecho, no lo consigue. Buscando nueva acción, no consiguen esa conexión inalámbrica. Ven ahora atacando nuevamente las espartanas. O lanzamiento gol que consiguen. Otro 360 maravilloso. Nuevos 2 puntiños. Vaya atacando de nuevo. Conxunta lavadores. O balón por enriba do arco. Una nueva opción de ataque. Ahí están buscando ataques espartanas, buscando peto, balón aclarado, fantástico cara al lado izquierdo, 360 maravilloso, 2 puntiños más para las espartanas. Y ataca nuevamente lavadores. Ahí está, balón a línea, buscando el lanzamiento a parada da porteira. Nueva opción de ataque para espartanas. Nuevo balón a penetración, 360, no consigue atopar o arco. Y ven nuevamente otra opción de ataque para lavadores. Balón al lado izquierdo, de izquierda a derecha. 360, vaya a haber penalti. Vaya a haber penalti a favor do equipo azul. Vengo lanzamiento, 2 puntiños para el equipo de lavadores. Y ven opción ahí a contra fantástica, las espartanas zafándose esa defensa presionante, maravilloso, 360. 2 puntos más. Atacando otra vez lavadores, tratando de buscar a su jugadora especialista. Sola penetración maravillosa, 360. Espectacular, 360 de Alba.
2 puntiños. Y ahí vemos nuevamente esa defensa presionante, 3.60 que tratan ahora las espartanas, parada da porteira. Nuevo ataque para los jugadores de Lavadores. Buscando ahí a jugadora de la línea, lanzamiento, subían pisando. Acción invalidada. Nuevo ataque para Espartanas. Ahí vemos aclarado fantástico para a jugadora con Peto. Maravillosa acción de penetración sucesivas. Esas fijaciones fantásticas. Consiguiendo gol. Ahí está, balón a línea, 3.60, non atopa Barco. Nueva vía de ataque para as espartanas, para as jugadoras que xogan de vermello. Ataque novamente, outro aclarado, que ben o fan, que ben saben xogar esas opcións de xogo con 4 en línea. Ese aclarado fantástico de novo para a xogadora especialista de Peto. 2 novos puntos. Ven Alba, penetración de Alba, balón fora polo arco. E volve un novo ataque para as espartanas. E aí está outra vez opción de esquerda a dereita, agora non consiguen, agora van de dereita a esquerda, penetración maravilloso, 3.60 que conseguen novamente as espartanas. Vence un nuevo ataque para Rapazas de Lavadores. Conexión inalámbrica maravillosa. 2 puntiños máis. Producen os cambios no equipo das espartanas. Novamente esa disposición de 4 en línea. Balón cara especialista buscando a penetración. No consigue. Forza unha falta en ataque a defensa. A defensa aí de Luna. Ven atacando novamente o equipo azul de Lavadores. Ven a penetración de Alba. 2 novos puntos nun 3.60 maravilloso. Ven unha nova acción para as de vermello, as espartanas. Escúrrese o balón. Vai a ser opción para as de Lavadores para tratar de reducir a distancia. Pedían o balón arriba aí a compañeira, pero optaron por xogar a man. Producen os cambios, chega a especialista. Balón de esquerda a dereita. Alba buscando a penetración, a especialista, parada. Nova parada da porteira das espartanas. E vanse producindo novos cambios. Balón buscando esa penetración, o bote foi demasiado forte, vai ese balón fora. E nova opción para Lavadores, chega especialista pedindo balón. Nuevamente Alba, balón a la dereita, Alba, penetración, 3.60, maravilloso, 2 puntiños máis. E ven a acción para as espartanas, van caendo os segundos. O 12-6-14 no electrónico. Boa a acción da porteira do Lavadores. Producense aí os cambios. E nova opción para as de azul, Bentuki, 3.60. 2 novos puntos. Poñendo máis igualdade ao partido. ...16, balón para as espartanas, busca penetración nese lado esquerdo, aí están 2 puntiños nese xiro magnífico, 3.60. Pide tempo mortos o adestrador de Lavadores.
Quedan pouquiños segundos para rematar este primeiro set a distancia de solo 2 puntiños. Mentras sigue chegando máis xente á praia. Cada vez máis xente á praia Teigada. Xente nas gradas, xente nos arredores das pistas seguindo o balonmán praia neste torneo Mancomunidade do Morrazo. Tempo de refresco, tempo de descanso neste campo 1. Boa temperatura para a práctica do balonmán praia aquí en Bueu. Últimas instruccións dos adestradores ás súas pupilas. O marcador está moi apretado. Con tan pouco tempo pode caer do lado de un ou do outro equipo. Recordamos, vai con 2 puntiños de vantaxe. As espartanas, o balón longueiro nesa opción fantástica de 360 que buscaba Alba. Queda aí o balón as espartanas, deixando que vaya correndo tempo pouquiño a pouco. Non hai aviso de pasivo. Sigue movendo o balón as espartanas. Ahora de esquerda a dereita. O balón cara a súa especialista. Aí o balón escúrrese. Momento, pelota saltarina. Hai pasivo. Pero remata o tempo. Hai lanzamento directo. Decreto colexiado. Está o tempo rematado. Pero hai lanzamento directo. Vamos a ver en qué queda. Este lanzamento se consiguen gol ou non, porque un gol pon a igualdade outra vez as tabas no marcador. Pero vai haber, ademais de unha porteira, unha barreira de 3 que hai que tamén que superar. Subiu o colexiado, lanzamento, a parada da porteira. E quedan os puntos do lado das espartanas. Pois tempo de descanso na pista 1, tempo de refresco. Aproveitamos tamén nós para refrescarnos, para tomar un tempiño de descanso antes de que comece este segundo set. Pasivo y termina el tiempo. Igual que en pista. Claro, porque sí. No estaba el tiempo terminado. Ya. Balón parado, no está movimiento. Van volvendo xa as xogadoras de Espartanas e Lavadores a pista para a disputa deste segundo set. Árbitro preparado para lanzar o balón ao aire. Aí está o balón ao aire, vai a quedar o balón ás Espartanas intelixentes aí roubando, e aí está o primeiro gol. 2 puntiños ese gol de peto.
E atacando xa o equipo conxunto azul do Lavadores, balón de dereita a esquerda, lanzamento da especialista, parada da porteira. E ven a acción de ataque para as espartanas, para o conxunto que xoga de vermello. Balón de dereita a esquerda, ven a penetración por el centro e a parada fantástica, magnífica da porteira. Prodúcense os cambios xa. Ataque estático para as xogadoras de Lavadores. Balón aquí a Alba, pita, subían lle pisando, balón baixo, perdón, pés baixo liña. E nova opción de ataque para as espartanas, recordamos segundo de vermello, Lavadores segundo de azul. Aí ven nova penetración, 2 puntiños nese 360 maravilloso, poñendo 0-4. E ven nova acción de ataque para Lavadores. Tuki buscando a Alba, escurre el sello, balón, vaya a quedar el balón a las espartanas. Buscan aí a contra, gol de 360 maravilloso, 2 puntiños máis para as espartanas. E ven un novo ataque, buscando aí a conexión inalámbrica, non consiguen atoparse. E chegan as espartanas, novo intento 360, agora sí atopa coa portera. Magnífica acción da porteira. E ven atacando xa o equipo de Lavadores. Balón para Alba, 360 dende a la dereita. Parada da porteira. Buscando a contra. Aí ven. Hoy non atopa o arco, que lástima. Opción franca para conseguir 2 novos puntos que non foron capaces. Ven atacando nuevamente Lavadores. Recordamos ese 0-6. Gol de peto maravilloso, 2 puntiños. Que consigue Lavadores. Aí ese erro, consigue outra vez o balón a Lavadores, podendo recurtar ainda máis a distancia. Atacando, ataque posicional aí, collendo a liña de 3+1. Aí está, 360 de Alba, boa parada da porteira, ven a contra das espartanas. O lanzamento, a parada da porteira. E o balón que se escurre das mans a Tuki. Ven un novo ataque para o conxunto azul do Lavadores, tratando aí esa conexión inalámbrica. Ben respondida pola porteira, quere buscar a contra as espartanas, van a parar o ataque. Aí está atacando. Balón cara especialista que se topa co Pau Longueiro. Pero vai ser balón lateral. Balón lateral para xogadoras de Lavadores. Balón en ataque xa para elas. Formación 3+1. Ven Alba buscando esa penetración, o cruce con Tuki, conexión agora sí, pero non consigue recepcionar a xogadora de línea. Lástima porque a ocasión era boa. Aí vai novamente atacando as espartanas, 2 puntiños que conseguen as espartanas nese fly, esa conexión inalámbrica maravillosa. E ven unha nova acción para Lavadores, maravilloso resorte aí o 360. Atacando de novo as espartanas, tratando de poñer máis terra de por medio. 8-4 agora mesmo no marcador. Aí está, buscando, pisando.
Quedó selle corto campo. Nese impulso. Y ven innovación de ataque. Está Alba. Gol de Alba 360. Maravilloso. Vaya atacando nuevamente Espartanas. Recordamos categoría femenina. Lanzamiento de especialista. Tocada por la defensora. No ataque de Espartanas. A penetración por lo centro. A topa respuesta nuevamente da porteira. Ven a contra de los de Petancao y otra vez a la respuesta na outra portería. Y aquí ninguén se quede quedar atrás. Gol de Espartanas ahí atacando ahora nuevamente. Ahí está Alba. ¡Qué maravillosa acción de 360! Fantástica. Y ven atacando nuevamente a las Espartanas. Ahí ven 360. 2 puntiños más para Espartanas. Van cayendo segundos. Quedan 3 minutiños para llegar al final. Atacando Petanca Lavadores. Ahí están. Tuki o balón que se escurre. Queda yo balón a las Espartanas. Quieren salir de ahí. Consiguen. No. Llega la jugadora especialista. Nuevo ataque. Balón de derecha a izquierda. Penetración por el centro. Gol maravilloso. 2 puntos más para las Espartanas. Venga tocando a Petanca. Gol. 2 puntiños de Peta. Maravilloso. Opción de ataque otra vez para Espartanas, tratando de ampliar un poquillo más a distancia. Y ven a acción de Peto, maravilloso, aclarado. Balón de derecha a izquierda, 2 puntiños para las Espartanas. Y ahí está Oerro na recepción. Pero queda balón para Alamada Petanca. Tuki, balón cara especialista, parada, pero voy a ver penalti. Vaya a ver penalti. Ahí va Ituki. Ha subido coleseado, lanzamiento directo, sacando 2 nuevos puntiños. Reduciendo distancias. 10-16. Atacando a las Espartanas, situando especialistas en el lado derecho y ven, perdón, en el lado izquierdo y bien aclarado para ella. La penetración, no decreta nada coleseado. Paquetería Express que se va muy alta. Y no atopa arco. Ven atacando nuevamente. O equipo vermello das Espartanas. Conexión inalámbrica que non chega ao seu destino. Ven a contra. Balón Petanca. Alba 360. Tampouco atopa o arco. Y ven nuevamente. Ataque para Espartanas. Balón dende o lado dereito, dende a la dereita. Penetración polo centro. Balón que non atopa arco novamente. Quere buscar a contra e o Petanca. Balón cara a bala. Esquerda 360. O balón na cruceta. Lástima. E ven ahora opción da contra. Espartanas que tampouco atopa arco.
Pois están os dous equipos que ningún dos dous queren conseguir o gol e vai haber penalti para Balonmán Petanca. Tempo de tido, penalti. O lanzamento, balón fora, non topou o arco. Acción de ataque para as espartanas. Cando remata o partido. Partido que lle queda para as espartanas. E nos volvemos nun intre co seguindo partido.
Estamos de volta xa. Recordamos partido de cadete masculino. Espartanos de vermello contra Arbentia, Luceros de amarelo. Ahí está atacando equipo dos espartanos. Ritmo frenético, espectacular. A parada do porteiro de Arbentia. Y atacando nuevamente Luceros, 360. Maravilloso gol. Qué resortes ten ahí en ese espés. Y vuelve a atacar nuevamente el equipo de Arbentia Luceros. Ahí está, balón para que reciba especialista, buscando esa conexión inalámbrica maravillosa. Dos nuevos puntiños para eles. Ven o ataque ahora dos espartanos. Que ben se anticipou aí o defensor. Ven a contra do Arbentia. 360. Dos puntiños maravillosos. Novos 2 puntos para Arbentia. E vai atacando. Fantástico. 360 por enriba do porteiro. 11-17. O ritmo que é frenético. Maravilloso partido que estamos vivindo aquí na pista central, na pista 1. Na praia do Bando do Río. Aí ven agora especialista de Arbentia. 2 puntiños tamén do xogador de peto. E aí está, mensaxería urxente. Paquetito dende a portería das dos espartanos a Arbentia Luceros. E vense un novo ataque. No Arbentia Luceros, aí ven Mauro, o especialista sacando 2 puntiños maravillosos. E aquí a contra non para, non se pode pestanexar porque se non perdémolo todo. 2 puntiños, 360 nesa contra. Maravilloso gol para espartanos. E ven novo ataque. Opción agora para Luceros, buscando aí dende a ala dereita, ben forzada aí a falta en ataque. Nesa penetración dende a ala dereita. E producen os cambios nos espartanos. Se aparece o especialista. Aarón, 360 pitanlle dobles. Porque recordamos que hai que perder o contacto por completo coa pelota. Para así evitar os dobles. Marcando xogada. Aí Mauro. Ven buscando. Balón cara ao ala dereita. 360, maravilloso. E aí ven a contra dos espartanos. Van a optar polo ataque posicional. Chega o especialista con moitísima forza. E o balón que ao lanxa na escadra esquerda. E o ritmo que é frenético. 17-23. A parada aí do porteiro dos espartanos. E atacando novamente. Espartanos buscando ese 360. Maravilloso, maravilloso gol dos espartanos. Fantástico, 2 puntiños máis para eles. 19-23. E ven unha nova opción para Arbentia Luceros. Balón ao lado dereito, hai cambio de posto, anticipase a defensa. Bo corte, non quiso buscar o lanzamento directo. Busca o 360, chega o porteiro. No momento xusto, no entre adecuado para facer esa, para evitar que entre o gol. E novo ataque para Arbentia Luceros, non consigue ahora o gol Mingui. Novo ataque para espartanos nesa formación 3+1, a defensa 2-1 que ten o Arbentia. Fantástico, 360 como situou o porteiro, como achou o oco por debaixo das pernas do porteiro.
Vais a acabar o tempo. Aí está, sona a chicharra. E o balón o tempo que cae do lado do Arbentia Luceros por 23-21. Partido frenético que acabamos de ver. Sigue chegando cada vez máis e máis xente. Xa temos a pista central casi chea polo seu completo na grada. Estamos vendo campo 2, 3 e 4 tamén ateigados de xente. O balonmán praia que non para aquí na praia da Banda do Río. Volven xa os xogadores a pista de área, pista central aquí da Banda do Río. Preparados para este segundo set, que veremos que o que nos depara. Aí rematando o tempo de descanso. Instrucción dadas por un e por outro adestrador. Balón xa preparado para levantalo ao aire para esa loita de inicio de set. Preparados os dous xogadores, bon balón ao aire, vai xa quedar Antón con el. Balón para Arbentia Luceros, vai ser quen teña o primeiro ataque. Aí está, ese ataque posicional, situándose xa o especialista no seu lado. Ataque 4 en línea, aí está o balón, moi ben levado cara a zona de especialista, o gol doble. Ese movimento de esquerda a dereita para volver de dereita a esquerda e habilitar o espacio todo ao xogador especialista. Aí ven a opción ahora de Espartanos, lanzamento do especialista tamén conseguindo 2 goles. Aí está Paquetería Express, maravilloso. 2 puntiños máis para Arbentia, aí está contra isto, non para, 3.60, maravilloso tamén. E o ritmo que sigue sendo frenético aquí na pista central da Banda do Río. Atacando novamente Arbentia Luceros. Aí se producen os cambios de posto, chega o especialista, conexión inalámbrica maravillosa. E ven a contra dos espartanos e gol dos espartanos, que aquí non hai ninguén ten tempo que perder. Todo o mundo sumando, elevando a igualdade no marcador, sigue o 6-6. Aí está Arbentia, escapa e escurre ese o balón das mans ao ala esquerda. E vai ser bola lateral para o equipo de Espartano, que xa ten o balón en xogo. Aí está ben a anticipación dos xogadores de Arbentia. Vai haber ese 360 ao final, párase. Trataban de facelo, vai haber exclusión polo cambio mal feito para o equipo de Luceros Arbentia. O tempo parado. Ese cambio irregular no equipo de Arbentia Luceros. E balón para o Espartanos. Buscando aí sorprender, non o conseguiu. Aí
Está novamente buscando ese balón. Lanzamento, 2 puntiños máis para Espartanos. Ben, novo ataque para Arbentia Luceros. Se recupera el xogador excluído. Balón especialista, agora ataque en 3+1. Mauro, balón para Porti. Aí o erro, non atopou o arco. Ocasión marrada. Producen sus cambios, sale o especialista. 2 espartanos a pista. Ahí está, balón a la izquierda, buscando, aproveitándose ese bloqueo. Toca o porteiro, pero o balón entra finalmente. 2 puntos máis para Espartanos. Ahí, balón complicado, ainda que se vaya a quedar con el Arbentia. Ahí está buscando, especialista sano a la izquierda, balón de dereita a izquierda, buscando esa acción. Conexión maravillosa cara o pivote. E agora aí ven o 360 do Espartanos, e onde levou a perna o porteiro. Maravillosa acción do porteiro. E ven novamente a acción para Arbentia Luceiros. Aí ven o cruce, Mauro buscando novamente esa conexión inalámbrica, non o consigue. Ven a contra dos espartanos, 360, topou co pau. Topou co pau, lástima ese erro no lanzamento, porque a acción da contra foi maravillosa. Atacando novamente, outra vez chapa de porteiro. Balón para Arbentia Luceros. Sitúa ese especialista no centro, aí está. Balón cara a la izquierda. Vai haber balón ahora de dereita a izquierda. Boa presión, non consigue roubar por completo. Queda yo balón novamente. Conexión ahora sí, 3. Fantástica ese fly. Erro na recepción, pero queda balón nuevamente para Espartanos. Sitúa ese especialista no a la izquierda. Aí está o movimento, nova parada do Cerroxo do Arbentia Luceros. Sigue a opción de ataque para Espartanos dende a la izquierda, nova parada do porteiro do Luceros, que se está erexindo como un baluarte agora mesmo na defensa do Luceros. Atacando nuevamente a Arbentia. Ahí tenemos a Domínguez situándose no centro, Porti no lado dereito. Ahí está, aclarado fantástico para o especialista que ben situou o porteiro, lanzamento liftado, 2 puntiños máis. E ataque ahora para Espartanos, 12-10 no marcador, comandando Luceros, balón a la dereita, ven a chapa da defensa e ven a acción do porteiro. Pois maravillosa acción. E atacando novamente Luceros. Conexión a liña, tapa seco porteiro. Chega o balón a la dereita. Aproveitase do espacio. E non dou gol. Non entrou, petou na área e saleu fora, escupiu non. E agora o balón a acción novamente do porteiro de Arbentia, que se está erexindo como, repetimos, como baluarte, sendo difícil de batir. E atacando novamente Luceros, balón outra vez aclarado hacia o lado dereito, a penetración do 360 non atopa o arco. A lástima e ven a contragolpe dos espartanos, pero non conseguen o rédito que querían, ataque posicional. Aí está colgada, lástima non chegou a ela, se a paquete express do porteiro do Luceros. 2 puntiños máis que consegue. Aí
Están nuevamente atacando espartanos. Balón para o especialista. Vais a atrever o lanzamento. Petan a Madeira. Recollo Rexeite ese 360. Así que entra 2 puntiños para espartanos. Ataque posicional para Arbentia Luceros. Balón no lado dereito. Van a buscar ese aclarado cara al lado izquierdo para o especialista. Non, ainda así se achega. Esa penetración de Domínguez, se ven a contragol dos espartanos de 2 en 2. Aquí ninguén quere sumar de 1 en 1. Ataque nuevamente para Arbentia Luceros. Siguen caendo segundos, 16-14 no electrónico. Da pista 1 da playa Banda do Río. Conexión maravillosa. Conexión sin cables, conexión inalámbrica, esa colgada ao central cara a línea de pivote, 2 puntiños máis para Luceros, 18-14. Queriendo buscar aí a falta en ataque, non o consigue, pero recupera o balón igualmente Arbentia Luceros, e agora os espartanos que fan o mesmo. Ven a contra, maravilloso 360, fantástica acción. E 2 puntiños para os espartanos. Atacando nuevamente Arbentia Luceros, 18-16. Partido súper igualado. Querían buscar ese corte cara ao especialista. E que auténtica conexión inalámbrica teñen aí con Antón. Maravilloso ahora os 2 puntiños. 2 espartanos. Siguen sumando todos de 2 en 2. E o ritmo que sigue sendo frenético. Mauro con 3 dedos arriba marcando a xogada. Aí ven os cambios de posto. Aclarado cara González. O gol de González dende a la dereita. 2 puntiños máis para Luceros. Veñen os espartanos, prodúcense os cambios. Collo especialista a zona central. Adolfo buscando aí, sí, perfectamente. 360, outra parada do porteiro de Luceros. Excepcional, maravillosa acción. Y ahí ven a contra do Luceros, que ven esa vaselina de Antón. 2 puntiños máis. Vaise a acabar o tempo, 2 puntiños máis para espartanos, pero vai a caer o partido do lado do Luceros. Segundo set tamén para eles. Magnífico, maravilloso, frenético o ritmo deste partido. Tomamos un sin-3 de descanso e volvemos co seguinte partido, que será xa de categoría está como por megafonía, efectivamente. O Sanxenxo co Painkillers e infantil masculino nun sin-3. Volvemos nun ratiño. Aquí no es.
Pois xa estamos preparados ahora para a disputa deste partido que vai a enfrontar a Cesario Fernández Balonmán Sanxenxo contra Painkillers. Esperando a que vaya o balón ao aire. Xogando de a dereita o equipo de Sanxenxo. Aí está o primeiro lanzamento do equipo de Sanxenxo. Primeiro gol anotado polo Sanxenxo. E atacando Painkillers. Recordamos, estamos o gol doble aí do Painkillers. Recordamos categoría infantil masculina no seu grupo C. E ven atacando xa o equipo de Sanxenxo. Maravilloso gol do ala dereita, alonxando o balón na escuadra. Fermosísima factura ese gol. E chega atacando Painkillers, ven o roubo, lanzamento directo sen perder tempo, outro gol simple do Sanxenxo. 2-3. Volve a atacar Painkillers. Chega o especialista para ocupar o espacio no centro. Aí está o 3-60, o gol que consigue o lanzador de Painkillers. E comeza xa un novo ataque estático do Balonmán Sanxenxo. Está intentando chegar o corte, non consigue. Intelixente avanzando co balón, anda arrastra o balón. A parada do porteiro de Painkillers. Trata de buscar o seu compañeiro máis arriba. Parada do porteiro do Sanxenxo. Pero vai haber penalti. Decreta colexiada. Aí vai o lanzamento, peta na madeira. Nese pau esquerdo que defendía o equipo de Sanxenxo. E o balón que se vai por debaixo das gradas desta pista central. Balón que volve. E vais a poñer xa en movimento. Aí está comenzando xa outro ataque para o Sanxenxo, recibindo aí o especialista no lado esquerdo. Lanzamento directo. Parada do porteiro, ven a contra do Painkillers. Xa se produxeron os cambios, o erro aí de entendemento. Vai pa tin, vai pa min. E balón que lle queda para o equipo de Sanxenxo. Balón en movimento. Chega aí o especialista. Xa situado. Tratando de penetrar. Balón ahora o ala dereita buscando esa conexión. Subían lle pisando. Vai a quedar o balón o Painkillers. Atacando xa Painkillers. Situando ese ataque con línea de 3+1, que ben esperou a que caíra a defensa, ainda así estaba o porteiro presto a reducir ese balón e evitar que entrara nas mallas do equipo de Sanxenxo, do equipo de Caio. Aí está atacando novamente o equipo de Sanxenxo, subíanlle pisando nese lanzamento. E ven o ataque ahora do Painkillers, aí o Xiro, que ven esperando un polo outro para ver penalti. Por esa defensa interior para a colexiada o tempo. Prepárase o lanzamento, gol de Painkillers. 2 puntiños máis. Vence o ataque ahora novamente de Sanxenxo, casi o corta o xogador de Painkillers. E vai haber pasos. E vence un novo ataque de Painkillers, que ven o pase a cara a Juan aquí no lado dereito. A parada do porteiro do Sanxenxo.
Producen-se os cambios. Chega xa o especialista a zona de ataque. Buscando un apoyo no seu a la dereita, non consigue. Busca aí o lanzamento directo de campo a campo con 3.62 puntiños para Painkillers. Boa acción. E aí vemos no electrónico xa comandando ese 8-3. Producen-se os cambios novamente no Sanxenxo para que comence un novo ataque. E aí está o especialista buscando un pase, querendo gañarlle as costas ao seu defensor, non consigue que lle balón ao equipo de Sanxenxo igualmente. Buscando esa penetración, subían ya aí, lástima, pasos. Porque que ben estaba buscando zafarse desa defensa, buscar o oco e o lanzamento do especialista do Painkillers, que non atopa arco. E sigue 8-3. Novo ataque para o equipo de Sanxenxo. Buscando apoios aquí o xogador especialista no centro agora mesmo. O cruce co xogador zurdo, busca outra vez o especialista, lanzamento directo ás mans do porteiro. E o Correo Express que consegue o porteiro de Painkillers para anotar 2 puntiños máis para eles. Vence un novo ataque para o equipo de Caio, para o equipo de Sanxenxo. Cesario Fernández de Sanxenxo. Pase buscando aí un 360, pero estaba pisando. E vai outro paquetiño express maravilloso cara a portería do Sanxenxo. E atopando destino. Nova opción de ataque para Balonmán Sanxenxo. Siguen caindo os segundos. Lanzamento agora do especialista. Agora sí, sacando 2 puntiños para o Sanxenxo. Ven atacando agora Painkillers. Ahora aquí no a la derecha. Situándose nuevamente, buscando aí ese bo sin motor, pero asubiáronlle unha infracción de pisando e ese lanzamento non vale porque ten que ser sacado dentro da área. E ven novamente outro ataque do Balonmán Sanxenxo. Aí vai o especialista tratando de avanzar, querendo gañarlle as costas ao xogador zurdo. Mal erro nese intento de colgada. Nova opción para Painkillers. Balón a la esquerda. Chega o balón o especialista no centro. Tengo Dorado que ven esa finta buscando 360 o amago. Non o consigue, sacou un golpe franco. Despois dese amago maravilloso. Un novo ataque para Painkillers. Balón a línea. 360. O gol que consegue o pivote de Painkillers. 2 novos puntos. 14-5. Sanxenxo tratando de recurtar as distancias un pouquiño máis. 14-5 no electrónico, recordamos, aí vai o especialista ao lanzamento, non atopa o arco. Balón de porta para Painkillers. Ven atacando novamente, buscando aí o ala esquerda. Fantástica acción de moitísima potencia. E o gole aí está, tratando de buscar esa paquetería express. O porteiro do Sanxenxo non consigue. Atacando novamente Painkillers. Balón cara ao ala dereita, 2 novos puntiños. Nese 360 e agora trataba outra vez o porteiro de Sanxenxo, novo 360 que intenta e hoy vai a haber penalti por esa defensa interior. Disponse Nico. O lanzamento, gol de Nico. 2 puntiños máis para Painkillers.
Otro gol de 3.60 que consigue Painkillers, que va a elevar este primeiro set. Cando queda pouquiño máis de un minuto. 20-5. Outro erro aí no pase do Sanxenxo, non houve entendemento. 3.60. Peta na madeira. E sigue o balón para Painkillers. Hai cambios. E nova opción de ataque. Buscando aí o xogador da línea, buscando ese 3.60. Ahora sí, outros 2 puntiños para Painkillers. E ven de novo atacando Sanxenxo. Buscando esa colgada, lástima ese bo sin motor que non conseguiu chegar ao seu destino. E vais a acabar só na chicharra. Queda o primeiro set para Painkillers. Bo partido dun e de outro equipo, pero caeu finalmente da parte de Painkillers. Tempo de refresco, tempo de descanso aquí na pista central. Nós tamén tomamos un momentiño de respiro. E volvemos cando comece o segundo tempo. Pois xa volvendo un e outro equipo á área desta pista central para disputar o segundo set. Actividade frenética no resto de campos. Campo 4, campo 3, regando agora mesmo tamén o campo para evitar que se levante moito polvo. Campo 2 con actividade tamén de infantil femenino. E aquí xa todo o mundo preparado, a colexiadas pedindo que se arrodillen os xogadores que están fora do campo, esperando a levantar ese aire, ese balón ao aire. Preparados os dous xogadores, tanto de Painkillers como do equipo de Sanxenxo. Todos preparados, Caio dispoñendo as últimas instruccións aos seus xogadores. Balón arriba, queda balón para Painkillers, que vai ter o primeiro ataque. Roina recepción e atacando balón máis Sanxenxo en busca de inaugurar o marcador. Balón cara ao ala esquerdo, que non atreverse, balón a línea. 360, Frousiño, aí vai a paquetería exprese, que ben chegou, como se estirou aí o porteiro para evitar o gol. E olliño que ese rapaz hai que comprarlle unha talliña máis de roupa co que acaba de estirar agora. Lanzamento, Guachapa, queda o balón ao porteiro. E novo ataque para os xogadores de Painkillers.
Que entra o especialista, escurre el sello, pelota, queda igualmente balón para Painkillers. Ahí está 360, parada do porteiro, pero queda yo balón igualmente para Painkillers. Dúas accións moi boas do porteiro do Sanxenxo. O equipo do Cesario Fernández. Balón en Sanxenxo. Atacando nuevamente Painkillers, buscando esa colgada cara a línea. Subían ye pisando. Sigue a igualdad de 0-0. Balón para Sanxenxo, escurre Yedamán. Sigue chegando xente a esta praia xa ateigada da Banda do Río. Balón cara a la esquerda, recibe o especialista, vais a atrever, non. Balón cara ao lado dereito, buscando esa colgada, non consigue chegar a ter éxito. E balón para Painkillers. Non consiguen, agora vai ser o balón para Sanxenxo, directo de alternativas. Lanzamento a portería Baleira e outro máis. Outra estirada que vale para evitar outro gol. Se antes foi o porteiro do Sanxenxo, ahora foi o porteiro do Painkillers. E dous rapaces que van a ter que cambiar de talla de roupa co estiramento de agora mesmo. Vai haber penalti, exclusión. Hai exclusión aí para o xogador do Sanxenxo. E vense Manu a línea de penalti, o amago, primeiro gol, 2 puntiños para Painkillers. E vai atacando xa, ben, balón Sanxenxo, que ven con potencia o lanzamento, pero non atopou o arco. Con toda a intención do mundo, pero sin topar o arco. E ven un novo ataque para Painkillers tamén, aproveitando a potencia o xogador especialista, pero maravilloso bo sin motor aí. A conexión inalámbrica para conseguir 2 puntiños. Erra ahora no lanzamento do porteiro do Sanxenxo, querendo sorprender. E ataca novamente Painkillers. Aí está, que ven a colgada que al lado dereito. 360 o gol maravilloso de Painkillers. Novo ataque do Sanxenxo, subíanlle pasos nesa acción. Subíanlle pasos. E novamente balón para Painkillers. Balón xa en movimento, balón no a la esquerda, buscando esa penetración. 2 puntiños máis nese 360, maravillosa acción do a la esquerda do Painkillers. E outro ataque para o Sanxenxo. Balón apoiado na línea de 6, ven o especialista que ven o balón cara a línea, 360. A parada do porteiro de Painkillers. Ven a acción da contra. Balón cara a la esquerda. Incorporaba ese sao especialista, que é o que recibe. Balón cara ahora izquierda nuevamente, balón de izquierda a dereita, balón colgado maravilloso. O liftado con toda intención, pero vai ese balón fora. Espectacular a acción de lanzamento, pero non o consigue. Ven a alternativa do Sanxenxo, buscando ese primeiro gol que consegue agora, así 2 puntiños para Sanxenxo. 2-6 no electrónico. Ataque para Painkillers. Ven o especialista, o lanzamento inapelable, espectacular. Alonxando o balón nas mallas do equipo de Sanxenxo. Produce esos cambios, chega novamente o especialista do Sanxenxo a pista, lanzamento, balón fora. Pero van a dar saque de esquina porque hubo contacto do defensor. Aí está no lanzamento a parada, ven abaixo esa mando, porteiro do Painkillers. E o paquetiño express, fantástico lanzamento. E gol do Painkillers novamente de portería a portería. Atacando Sanxenxo.
Buscando aí con inteligencia, con calma, ven o pivote o 360, por dúas veces botou a man o porteiro de Painkillers para evitar o gol. E aí estaba buscando unha nova acción de paquetería, pero non consigue conectar. E ven unha nova acción, aí o erro no lanzamento do Sanxenxo. E ataque novamente de Painkillers. Lanzamento. Parada do porteiro, sigue o balón en posesión do Painkillers. Aí está o lanzamento dende o ala. Vai haber novo penalti para Painkillers. E vai haber cartón vermello para o defensor de Sanxenxo por esa segunda exclusión, acumulación de exclusións. Aí vai, preparado para o lanzamento. Un amago 2 e o balón que se vai fora. E non consigue mover o marcador ahora o lanzamento do Painkillers. Novo ataque para o Balonmán Sanxenxo. Balón cara ao lado dereito. Ese intento de fly que non consigue conectar. E atacando novamente Painkillers. Pasos que ya subían ahora ao xogador do equipo que viste agora de azul. E atacando novamente Sanxenxo. Produce esos cambios. Chega o especialista que se atreve no lanzamento a chapa da defensa de Painkillers. Quere salir rápido Painkillers. Manu que vai a parar aí o ataque. Esperando que chegue o especialista. Aí está o lanzamento. E entre o Pau, desafortunadamente a faciana do porteiro. Balón que entra. E aí vai Caio a asistir ao seu pupilo. Porque cando ainda por riba eses balóns chegan de impreviso e ainda doen todavía máis. E iso unido á area, pois máis aínda, cesándolle esa recuperación ao porteiro. E vais a poñerse o balón en movimento. E aí está xa movéndose o balón polo Balonmán Sanxenxo. O equipo de construcción César Fernández. Balón buscando aí a línea que ben se anticipou o defensor. Quere salir a contra o Painkillers, que doulle o balón para o Sanxenxo. Aí leva a equivocación o Peto. Vai haber exclusión para o equipo de Sanxenxo. Erro aí no cambio. Recordamos que cando o xogador de Peto sale do campo solo pode volver a entrar pola área. E iso foi o que lle decretou o colexiado. A colexiada neste caso. Pois defenderá a inferioridade agora o Balonmán Sanxenxo. Esperando que se asubíe para poñer todo en movimento. Esta xa tentando esa colgada cara a liña de pivote, a subían lle pisando. Está o Sanxenxo 360 do xogador que estaba na liña de pivote. Non atopa o arco do porteiro do Painkillers. Vai a ser novamente balón para Painkillers. Chega o especialista, vai a buscar a colgada que ven. O pase sin mirar a liña de pivote, o balón que se vai fora. Buscando aí un servicio de paquetería expreso o porteiro do Sanxenxo, pero non consigue chegar ás mallas do portería de Painkillers. Chega xa o especialista de Painkillers. Buscando esa colgada ao pivote, novamente pisando eses pés baixo liña. E vai ser balón para Sanxenxo. Aí ven, nova acción de ataque.
buscando especialistas en lanzamiento. Afortunado bote consiguiendo un nuevo gol. Y ahí está, atacando otra vez Painkillers. Después de esos 2 puntos, 2 Ascenso. Buscando ese 360, voy a ver. Nuevo penalti. Un lanzamiento a Mago. Petó no Longueiro, pero no entró. Balón nuevamente para Sansenso. Llega yo balón otra vez a Balón Sansenso para tratar de recurtar un poquillo más a distancia. Pero remató Boset, remató Botempo. Con victoria para los Painkillers, que también le van a victoria 2 en contra. Vamos a tomar un momentiño nuevamente de respiro para llegar a ese penúltimo partido de mañana. Recordamos que será de categoría juvenil femenino, que vaya a enfrentar a Beba Agua contra Painkillers. Vémonos en un intre.
Pois xa estamos de volta, recordamos, toca agora o turno do xuvenil femenino. Partido que vai a enfrontar a Painkillers con Beba Agua. Recordamos categoría xuvenil femenino, balón arriba, queda valor para Ichi. E vai a atacar xa, balón a Painkillers, penetración de Ichi, aí está, primeiro gol para Painkillers, 2 puntiños para elas. E xa están aí os cambios no equipo de Beba. Aí ven o balón cara especialista, fantástico gol, 2 puntiños que consigue Beba. E o ataque agora de Painkillers, chegando o balón a la esquerda, buscando 360 para Subiña, e pisando no lanzamento de balón para Beba. E agora o balón cara a la dereita, 360 que non atopa Arco, que defende Diana. E nova opción para Painkillers. Se producen os cambios, achega a xogadora especialista. Balón para Ichi, no lado dereito, buscaba ya colgada. Ben aproveitado ese bloqueo, 360 nuevamente pisando, que ya subían a xogadora de Painkillers. Vuelve a poñerse en movimento o balón. Ben Beba atacando. Pereiro, balón cara ao lado dereito con moito espacio, 360 o gol que consigue Beba Agua. Novo ataque para Painkillers. Aí ven, balón a línea, 360, o gol agora sí que vale. 2 puntiños para Painkillers, saliendo contra esa Beba. Pereiro recibiendo Maya. Con Pereiro, buscando esa penetración ahí. A parada de Diana. Maravillosa parada de Diana. Vence un nuevo ataque para Painkillers. Balón cara a línea, non consigue atopar a conexión aí. Sacando rápida portería contra Nayara nos 360. Outra parada de Diana. Aí vai atacando nuevamente o equipo de Beba, consiguiendo un nuevo gol. Ataca nuevamente Painkillers. Sigue a victoria de momento de Beba y nuevo gol de Painkillers, 2 puntiños máis para eles. E aí ven a contragol, 360 maravilloso de Beba. E o gol do Beba. Un nuevo ataque outra vez. Painkillers. Buscaba Ichi aí. Aí golpe franco. E atacando a especialista, buscando ese lanzamento. Aí golpe franco polo golpeo. Sobre o lanzamento. Balón cara ao lado dereito. Golazo. Maravilloso gol de 360 dende a la esquerda. E ven nuevamente Beba, outra parada de Diana. Maravillosa acción de Diana. E ven nova opción de ataque para Painkillers dende a la esquerda. Ahora parada de Paula. Magnífica parada e ven a contra. Querendo sacala. Aí vai Nai, o 360 o gol. Agora sí. 2 puntiños máis para Beba. Atacando Painkillers. Ichi. Balón para especialista, lanzamiento en apoyo a parada de Paula nuevamente.
sacando outra contra para Nai. Aí vai o 360, outros 2 puntiños. E esas paradas que está facendo Paula que están penalizando o equipo de Painkillers, castigado con contras continuas con 2 goles. Lanzamento de especialista, tocou nuevamente Paula, pero entrou, aí ven a contra nuevamente Nayara, outra vez, outros 2 goliños, xogo rapidísimo por parte do Bebagua. Restan todavía 5 minutiños, Ichi buscando a xogadora na línea, balón nuevamente a línea o a la esquerda, non consigue gol tampouco, e outra vez poñéndolle velocidade Bebagua, e outros 2 puntiños con ese 360. Balón para Painkillers para tratar de reducir esa distancia que campea agora no marcador. Ichi buscando esa finta, 360, maravilloso. Maravilloso gol. E outra vez a portería de Bebe para Naya. Aí está, di que hai que parar o xogo, hai golpe franco. Saque rápido, lanzamento que topa a rede. Novos 2 puntiños. E vai pedir tempo morto o adestrador de Painkillers. Momento de refresco para todo el mundo. As xogadoras a pista despois do tempo morto solicitado polo Painkillers. Aí está poñéndose o balón en movimento, atacándose a balón en Ichi, balón cara a la esquerda, tocou a porteira pero entrou igualmente. E ven outra vez atacando Bebagua. Balón hacia el lado de Peto, a parada de Diana. Boa parada sobre a acción da xogadora especialista de Peto. E volve a atacar novamente Painkillers. Balón ahora no centro, buscando esa penetración. Escúrrese o balón, vai haber golpe franco polo golpeo. Atacando, balón para Ichi, buscando aí a súa especialista. Y entre Paula e o Pau consiguen parar o ataque. Balón que recibe Naya no contraataque. E outros 2 goles. 2 puntiños máis para Bebagua. Campea o 12-19. Queda pouquiño máis de 1 minuto. Ichi buscando a súa xogadora especialista. Balón a línea, non o consiguen. Nuevamente Ichi, balón cara a xogadora de pivote. Escúrrese o balón, queda o balón a Paula. Quedan 2 minutiños e baixando o tempo pouquiño a pouco, neste caso a favor do Beba. Pereiro no centro buscando a penetración, 360, vai haber golpe franco, xogada invalidada.
Por golpe franco. Le vais a poner de nuevo balón en un momento. Va y balón cara especialista en el lado izquierdo. Gol de 2 puntiños. Se recupera ahí Beba. De ese error de recepción de Gema. Bennayo otra vez. Nada. Ahora solicitan, pitan y pisando. Llega nueva opción de ataque para Painkillers desde la izquierda. Maravilloso 360 de Gema. Una contra do Beba. Lanzamiento que toca Diana. Y otra parada maravillosa, fantástica de Diana. Nuevo ataque para Painkillers. Ichi balón cara Gema no lado izquierdo, balón que non vai ben medido. El balón que acaba baixo a grada desta pista central. Momento de recolle pelotas. Está balón xa na pista e volve o balón a poñerse en xogo. Atacando novamente Beba. 16-21 no marcador e siguen gañando segundos as xogadoras do Beba. Balón de dereita a esquerda para o especialista. Novamente outros 2 puntos nesa penetración. Fantástica xogada. E 2 puntiños máis. Atacando nuevamente Painkillers. Gema no lado izquierdo. Peta nuevamente no Pau. Acción marrada. Trataba de roubar ahí Painkillers. Non conseguiu. Balón que volve a tocar e que volve a parar Diana. E balón para Painkillers. 10 segundiños. Chega a conta atrás. O lanzamento da especialista que non atopa a malla da portería. Paula buscando o lanzamento, remata o primeiro set. Tempo de descanso, victoria neste primeiro set para Beba Agua. Tomámonos un momentiño de respiro aquí tamén.
Pois xa estamos xogadores na área da praia da Banda do Río, aquí no Concello de Bueu, para este segundo set que está enfrontando, recordamos, Beba Agua e Painkillers. Primeiro set que foi para Beba Agua. Preparados para levar o balón ao aire. Aí está, vai a quedar o balón a loita frenética, queda ya Beba Agua. Balón a Beba Agua. E atacando novamente as xogadoras do Beba Agua. Balón levado moi ben cara ao lado da especialista, toca Diana, pero finalmente entra o balón. E 2 puntiños para Beba. Atacando Painkillers. Balón tamén facendo o mismo, boa penetración de Ichi, 360, maravilloso gol de Ichi. E a contra do Beba, Nai, o gol de Oble por 360, maravilloso. Boa opción da contra de Beba Agua, atacando xa Painkillers. Buscando aclarado cara especialista e cara Aroa. Pero non conseguiron conectar perfectamente con ela. Nova opción de ataque para Beba. Ahí levaron nuevamente balón de izquierda a derecha, aclarar o espacio Nayo, 360. Vai a ver pisando por pés baixo liña. E novamente volve a atacar Painkillers. Está Aroa, lanzamento a parada de Paula, maravilloso. Boa parada de Paula, evitando un novo gol do Painkillers. E ataca novamente Beba Agua. Aí novamente buscando esa penetración. Finalmente busca outro oco. Vai a ver, golpe franco. Sigue o balón para Painkillers. Ahí están, ahí nuevamente buscando la penetración. Boa a defensa. Novo golpe franco. Ahí ven, balón ahora de derecha a izquierda, levando aclarado cara ao lado do especialista, e alonxando o balón na escuadra esquerda, na escuadra dereita de Diana. Fantástico lanzamento. Outros 2 puntiños. Ataca Painkillers tratando de reducir a distancia. Ahí está o 360 dende a la esquerda que non atopa novamente a portería. E atacando outra vez Beba Agua. Aí está, balón levado cara ao lado dereito, outra vez hacia especialista, moi ben. Novos 2 goles. E novo ataque para Painkillers. Aí está Aroa, tampouco consigue outra parada de Paula, que sigue sendo un auténtico cerroxo agora mesmo na porta do Beba. E ven outro ataque agora de dereita a esquerda, de esquerda a dereita novamente. Pero hai penetración de Nai, sacando 2 puntiños máis, fantástica acción. E aí vai o ataque de Painkillers nuevamente. Acción invalidada. El balón nuevamente para Beba Agua. Poniendo balón en movimiento. Balón ahí para Pereiro, Maya. Pereiro outra vez esa xogada maravillosa de aclarado que lle fan a xogadora de peto, e outro gol que consigue Beba Agua, outros 2 puntiños. 10-2 no marcador. E aí está o ataque de Painkillers, que dalle na man a Paula, que busca aí unha entrega directa. Correo express de Paula a portería dos Painkillers. 2 novos puntiños
para Beba. Vuelve a atacar. Painkillers ten acción de penalti para sumar 2 puntiños. Dispónse Gema ao lanzamento. Baixo Paula. Primeiro amago, ven o lanzamento. Gol que consigue Gema. 2 puntiños para Painkillers. Quedan 5 minutiños avisando dende a mesa. Aí está tratando ese 360, pero pes baixo liña. Xogada invalidada. E aí ven o ataque de Painkillers dende a la dereita. Lanzamento outra parada de Paula. E aí vai, trataba de buscar novo envío de paquetería. Non atopou as redes. E aí ven agora o 360 de Painkillers. Agora sí. 2 puntiños máis para eles. E atacan novamente as rapazas de Beba Agua. Chegando ahora o balón de dereita a esquerda. Hai na penetración a parada de Diana. Espectacular a parada. E ataca novamente Painkillers. Carla buscando a la izquierda. Ichi. Y o gol de Ichi en ese 360. Buscando a contra, como non podía ser de outra forma. Beba Agua. O gol de Naya. 2 puntiños máis. E ven atacando Painkillers sin tempo que perder. 360 no a la dereita. Parada de Paula. Vai a pedir tempo morto Painkillers nuevamente. Haciendo el partido disputado entre Beba Agua y Balonmano Painkillers. Volven xa as xogadoras. Área desta pista número 1 da Playa Banda do Río. Todo preparado para reanudar este segundo set. Quedan pouco máis de 3 minutos. De momento vai con vantaxe de 6 goliños. De 6 puntiños aquí Beba Agua sobre Painkillers. Unha nova victoria, un novo set para Beba Agua. Daría yo partido definitivo xa para elas. Sigue aquí actividade frenética nos 4 campos. O campo, actividade frenética. Para ti la tarde, non te preocupes, Óscar. Ponse o balón en xogo. Aí está xa movendo o balón Painkillers. Balón no a la izquierda, indo cara a dereita, o clarado cara o 360 de Gemma, que é parado novamente por Paula, que decide parar aí o balón e a ir arañando segundos ao reloxo para levar a victoria neste segundo set, que sea a victoria definitiva no partido. Ataque que ven ahí como recibe en la línea 360. Pedazo de gol que acaba de sacar nuevamente Beba Agua. Atacando Painkillers. Hay nuevo cambio, se achega especialista, zona de ataque. Esta que recibe, erro na recepción. Balón nuevamente para Beba Agua.
Está poniendo balón en movimiento. Siguen cayendo segundos a prol del equipo que viste de vermello. No beba agua. Ahí está recibiendo balón a la derecha. Do centro cara Ángela, cara aclarado, que ven se anticipa a defensora de Painkillers. Consigue roubar, quiere sacar a contra. Balón cara Gemma, non consigue recepcionar, imprecisión. Agora sí, a contra de Beba. Hai 2 puntiños máis para Beba Agua. E prepárase un novo ataque para Painkillers. Buscando cara a la izquierda. Ahí está, nova parada de Paula, que está sendo valedora deses puntiños que levan de vantaxe o equipo de Beba Agua. E atacando agora novamente Beba Agua. Ven o 360, maravillosa acción novamente do equipo de Beba Agua, 2 puntiños máis. Está chegando xa ao final o partido, queda un minutiño. Aí ven, acción a la esquerda, tratando o lanzamento, non atopa o arco da portería de Paula. E a opción para Beba Agua para poñer todavía máis distancia, 22-8 no electrónico. E ven o derradeiro ataque, está chegando ao final do partido. O erro aí de Beba Agua. Balón que vai a ser lateral para Painkillers. E seguen caindo segundos para chegar ao final, 15 segundos, avisando dende a zona de anotadores. Chega conta atrás. 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo, unha chapa que leva Gema. Partido que cae do lado de Beba Agua. E nos despedímonos hasta a seguinte conexión, ahora nun ratiño, nun intre, onde xa comenzan os cuartos de final da categoría infantil femenino.
Estamos de vuelta, xa prestos e dispostos para o inicio do partido. Está entre Cangas e Espartanas infantil femenino, xa comezan os cruces. E está o primeiro balón que vai ser para o equipo de Cangas. Está esa primeira penetración, a parada da porteira das Espartanas, pedindo un apoio, e o erro aí no pase. Quiere salir a contra y Cangas. Ahí está nuevamente 360. Ahora sí. 2 puntiños para o balonmán Praia Cangas. Comeza atacando xa o equipo das Espartanas. Balón de dereita hacia a esquerda buscando a especialista. Non se atreve ao lanzamento, sí. 2 puntiños para as Espartanas. Producense aí os cambios. E aí ven o ataque das Espartanas novamente. Ataque dende a la esquerda. Balón cara a dereita, buscando esa penetración, habilitando ahora o espacio para a especialista, ben defendida. Buscan aí o paquete express, queda aí o rexeite a xogadora do Cangas e o gol. O gol de 362 puntiños para o balonmán Cangas despois dese gol. Despois desa parada da porteira de Espartanas. Novo erro, quedou o balón outra vez para a xogadora de Cangas, buscando outra vez unha contra. Está 360, parada novamente da porteira de Espartanas, querendo sacar rápido, habilitando as súas compañeiras xa en ataque. Ben o ataque, a especialista co peto no ala dereita, traballando e buscando novamente para aclarar o espacio. Ben a penetración, a parada novamente da porteira de Cangas. E aí está o ataque desde o Cangas, buscando a liña. Ahora a parada é da Espartana. E sigue o ataque, aproveitando a espacio libre. 2 puntiños nese 360. E agora está paquetiño express. Correo urxente dende a portería de Cangas cara das Espartanas. Vence o ataque do equipo das Espartanas, do equipo de vermello, buscando balón cara especialista. Non consegue entrar o balón. E ven novo ataque do balonmán Praia Cangas. Aí está buscando, habilitando o balón hacia a xogadora da línea. Novos 2 puntiños nese 360 maravilloso. Ven buscando outra vez as Espartanas a opción de lanzamento. Aí ven o ataque buscando a cara ou a la dereita, que está habilitada sola. Nova parada da porteira, que xa estaba buscando a portería. Se desparpaso que teñen moitas xogadoras de así como me cae o balón de antes, xa estou buscando a portería contraria. No 360 que consigue o balón para Cangas, poñendo máis distancia no marcador. 10-4. Ben o ataque das Espartanas. Recordamos enfrontamento en 3 segundos. Comezan xa os cruces. E ben o ataque do balón para Cangas, novo 360, parada da porteira Espartana. E buscaba ahora contra aí as rapazas das Espartanas. Balón que lle chega a Ainhoa no centro, buscando a la dereita. Formación en 4-0. E aí está ese erro, novamente paquetería express da porteira canguesa, que non atopa destino neste caso. Sigue atacando as Espartanas o lanzamento por riba do arco. Vai haber golpe franco.
Ahí está, nueva opción después de golpe Franco. Buscando a los espartanos, una nueva opción, buscando a la izquierda. Habilitando cada especialista, non consigue topar a Porta Canguesa. Y ven opción de Cangas para tratar de seguir poniendo mayor distancia no marco. Y ven un ataque, balón a línea, vais a traer no 370 o gol novamente. Do balón para Cangas. Que pongo 12-4. Nuevo ataque para Espartanas. Ahí o erro no pase. Vaya a quedar el balón para las Espartanas igualmente. Siguen atacando. Aprieta o calor xa. 2:20 da tarde. Último partido do turno de mañana. Volve despois o balón para as 4 da tarde. Novamente aquí na canle de YouTube en directo. Canle da Federación Galega de Balonmán. Recordamos nesa xira de balón para a Federación Galega este trofeo, torneo da Mancomunidade do Morrazo, no que participan o Concello de Cangas, Concello de Maña, Concello de Bueu, o seno Concello de Bueu. Recordade a semana próxima cambiando de escenario e indo cara a Praia da Xunqueira en Moaña. Siguen caindo os segundos a favor do equipo que vai por diante agora, do Balonmán Praia Cangas. Outros 2 puntiños nese 360 maravilloso. E veñen atacando as espartanas novamente. Balón xogado no centro, buscando cara a ala. Cara o especialista que non é quen de topar novamente o marco. E ven un novo ataque do Cangas. Quedan 3 minutos, indican dende a mesa de anotadores. Vemos o ritmo frenético en algún dos campos que non se para. Este campo 2 anexo aquí, xogándose partidos de Alevín masculina, Alevín mixta, perdón, de infantiles. Buscaba aí a porteira espartana un correo express que non chegou. E vai volver ter que defender. As xogadoras do Espartanas. Atacando novamente 360, o erro no lanzamento. Boa parada. E a parada agora da porteira canguesa. Esperando os cambios, balón a cara ou a la esquerda. Vai haber penalti para o Balonmán Praia Cangas. Vai a dispoñer o lanzamento aí Brun. Vai o lanzamento, gol de Brun, 2 puntiños máis para o equipo de Cangas. Atacando as espartanas nuevamente. Balón cara a especialista, querendo o lanzamento, vai sacar penalti para as espartanas. Recordamos ese 18-4 no electrónico. Aí vai o amago, o gol que consigue 2 puntiños para as espartanas. Atacando nuevamente as canguesas. Eva aquí no lado dereito, non consigo gol. Nese intento de 360, vai a quedar aí o erro de pase, queda o balón o Cangas. Novo 360. Novos 2 puntiños. O Cangas sumando de 2 en 2. Algo que está dando máis rédito. Agora pitan, subían, novo penalti a favor das espartanas. Primeiro amago, lanzamento, toca a porteira. Parada da porteira canguesa. Esta parroquia canguesa celebrando na grada, facendo onda, buscando nova penetración. Eva
Bo gol de Evan a la derecha. Boxiro da zurda, bo gol. E novo ataque outra vez Espartanas. 2 puntiños máis para Espartanas. E remata xa este primeiro set coa victoria para Balonmán Cangas. 22-8, tempo de descanso. Volvemos cando empece o segundo set. Pois xa vamos collendo posición. Xogadoras na area neste campo 1, esperando que vaya o balón ao aire para disputar este segundo set. Queda o balón para o equipo cangués. Aí está o ataque das canguesas buscando ese primeiro gol. Buscando aí a penetración. 360, 2 puntiños neste primeiro ataque das canguesas. Aí o erro das espartanas, outra vez as canguesas, 360, parada agora da porteira espartana. E ven atacando ahora equipo espartanas. Balón a línea buscando esa colgada, o erro na recepción, non foi quen de collela. Buscando Correo Express. Alonxando nas mallas da portería espartana e o erro no pase longo das espartanas novamente. E vai ser outra vez balón para as xogadoras canguesas. Atacando novamente Balonmán Playa Cangas. Aí está buscando unha nova penetración. Ben o lanzamento. Gol da xogadora de peto, 2 puntiños máis para Cangas. Ben novo ataque das espartanas, balón a línea. Non consigue entrar aí pisando. E vai poñer o balón en movimento Balonmán Cangas. Aí está, balón cara a la dereita e a zurda nun 360 maravilloso. Consiguiendo 2 novos puntos. E aí vai novo ataque para o equipo das espartanas, buscando 360 na línea de 6 metros. O balón que non atopa a porta. Balón para Balonmán Praia Cangas. Xa veñen atacando, aproveitando a inercia da especialista que viña dende atrás. Non consigue o lanzamento, van a buscar o aclarado. O 360 da la esquerda, subíanlle pisando. Ven a contra das espartanas. Buscando esa colgada, erro novamente en esa colgada. E queda o balón a porteira. Atacando novamente aí Ben Brun, o 360, parada da porteira espartana. Queda o rexeite novamente o equipo cangués, 2 puntiños máis. Sigue a vantaxe das de Cangas.
Espartanas querendo buscar un 360, vai a haber 7 metros. Vai a haber penalti para as Espartanas por la defensa interior. Esperando a que chegue novamente o balón que foi fora dos límites do campo. Aí preparado, subíamos colexiados o lanzamento, gol de penalti das Espartanas, 2 puntiños para elas. E atacando novamente Balonmán Praia Cangas. Aí vai un novo ataque, 2 puntiños. 2 puntiños nese 360 maravilloso. E volve a atacar xa o equipo das Espartanas, o equipo que xoga de vermello. Anticipación da defensa aí de Irene, atacando novamente Cangas a contra. O 360. 2 puntiños máis para Balonmán Praia Cangas. Erro na recepción das Espartanas. E outro ataque para as canguesas, nova penetración, 2 puntos máis nesa penetración polo centro. E sigue poñendo máis terra de por medio o equipo cangués que quere poñer a directa cara á seguinte ronda. Outro erro para as Espartanas. Volve novamente a atacar o equipo cangués, balón cara a la dereita. E o erro agora no lanzamento. E volve a atacar o equipo de vermello. Balón no centro, xa ven a especialista. Buscando unha colgada, ven que ben se anticipou aí a defensora canguesa. E agora penetración, 360 errado. E ven ataque das Espartanas. Queda todavía moito Balonmán Praia aquí na área do Praia da Banda do Río. Campo 2 que xa acabou o seu turno. De momento sigue aquí o Balonmán na campo 3, no campo 4, no campo 1. E queda todo o turno de tarde onde xa van a comezar as categorías senior masculino e femenino. Mañana xa chegarán os platos fortes, os cruces de todas as categorías. E as finais, lanzamento da xogadora especialista de Espartanas que non atopa as mallas da porta. E novo ataque para Balonmán Praia Cangas. Aí ven a penetración, 360. 2 puntiños máis para Cangas. Siguen caendo os minutos. Atacando nuevamente Espartanas. Quería buscar ahí a penetración. Vai a sacar 6 metros. No penalti para Espartanas. Xa disposta para o lanzamento en primeiro mago. Aí a xogadora zurda parada da porteira canguesa. E ven un novo ataque xa para as canguesas que queren poñer a directa cara a seguinte rolda. Pisando, xogada anulada por Pisando. Aí o gol ahora no lanzamento das Espartanas. Ven a contra das canguesas, parada da porteira. E ven ataque para as canguesas, dio colexiado que se ten que repetir o ataque. Collendo cada un a seu sitio na área. Ven o ataque, aí está o lanzamento. 2 novos puntiños, o gol do peto para o Balonmán Praia Cangas. E aí está o roubo fantástico da defensora de Cangas. Ainda que non queda coa posesión, sigue o balón para as Espartanas.
Novo ataque a penetración 360, petó una Madeira. E aí loita aí polo rexeite, vai quedar igualmente para as espartanas. Volve a xogadora especialista a pista. Abrindo campo. Aí hai golpe franco novamente. Quedan 2 minutiños, avisan dende a mesa de anotadores para rematar este segundo set. E vai haber falta en ataque, boa defensa do equipo cangués. E ven novo ataque para as rapazas do Balonmán Praia Cangas. Apretando o sol agora a estas horas do mediodía, nova penetración, 2 puntiños máis para Cangas. Poñendo 24-4. Erro novamente das espartanas nesa recepción. E as canguesas que non baixan o pé do acelerador, que queren máis. Novo penalti para as canguesas. Está subiendo lanzamento, 2 puntos extras para Balonmán Cangas. Erro novamente das espartanas. E vai a quedar o balón para Balonmán Cangas. Atacando novamente, balón hacia o lado dereito. A parada agora da porteira espartana. Siguen caendo segundos, aí ven a contra das espartanas, a parada agora da porteira canguesa. Aí vai o lanzamento, corre urxente que non atopa destino. Atacando as espartanas, querendo meter un goliño máis no seu casilleiro, outra parada da porteira canguesa, querendo buscar unha contra. Estáse rematando este set. Aí vai, 5, 4, 3, 2, un segundo sona a chicharra, cae o partido do lado cangués. Pois o Balonmán Praia Cangas que pasa de rolda e nos despedimos a conexión hasta a conexión da tarde. Recordamos, volve o Balonmán Praia aquí a canal do YouTube a partir das 4 da tarde. Non vos lo perdades, e se podedes vir a asistir en directo, mellor que mellor. Volvemos.